Bos días, señoras e señores diputados, funcionarios da Casa, medios de comunicación, persoas que nos siguen telemáticamente, benvidos. E imos dar comenzo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación Provincial correspondente ao mes de maio. Comezamos polo primeiro punto do día, que é a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o día 27 de abril de 2021. Alguna cuestión á acta? Non hai. Sometemos entón a votación. Votamos a man alzada. Toma rápido. Unanimidade. Unanimidade. Gracias. Pasamos ao punto número 2. Proposta de resolución definitiva da homologación de postos de traballo do Servicio de Audiovisuais e a plena aplicación ao persoal subrogado do Convenio Colectivo Único do Persoal Laboral da Diputación. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la Comisión Informativa de Asuntos del Pleno correspondiente al día 20 de mayo y la propuesta que se somete a la Comisión fue dictaminada favorablemente para elevarla al Pleno a su aprobación y consta una enmienda presentada al dictamen. Muchas gracias, señora secretaria. Ben, para expoñernos este punto, ten a palabra doña Mayra García. Perdón, doña Pilar García Porto. Doña Pilar García Porto. Perdón. Pois moi bo día a todos e a todas. Gracias, señor presidente. E de xeito moi breve, porque este asunto se veu a pleno 29 de decembro de 2020, cando aprobábamos inicialmente esta homologación dos postos de traballo do Servicio de Audiovisuais e a plena aplicación ao persoal que o integra subrogado do Convenio Colectivo Único de Persoal Laboral da Diputación e pasado o tempo de exposición pública, presentadas as alegacións pertinentes, convocada de novo mesa xeral de negociación, incorporadas aos expedientes as adhesións voluntarias individuais de prácticamente a totalidade dos traballadores e resoltas esas alegacións, hoxe ven a aprobación definitiva a homologación destes postos de traballo, como acabo de dicir, do Servicio de Audiovisuais e a plena aplicación o persoal subrogado do Convenio Colectivo Único de Persoal Laboral da Diputación. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Polo BNG, ten a palabra don Efraín Castro. Ben, moi bo día a todas e todos. Neste punto non temos moito máis que engadir. Como ben explicaba a señora Porto, xa se tratou este tema varias veces en pleno e é a aprobación definitiva na que imos votar a favor. Moitas gracias, don Efrén. Polo Grupo Popular, señor Castiñeira. Gracias, presidente. Efectivamente, é un proceso que xa deu aquí o Partido Popular actívose. Sí que naquel momento, en decembro, xa anticipábamos precisamente que é posible que houvese moitas alegacións. Creo que hai algún aínda sin resolver. E, evidentemente, vamos a seguir na mesma línea. En tema laboral, esperemos non acabe no contencioso, pois como están acabando moitos dos procesos laborais nesta Diputación de Lugo. Non vamos a describirlos aquí porque agotaríamos bastante tempo e, dende logo, o que queremos é que se solucione o antes posible e que todos os traballadores, neste caso, conserven os seus dereitos. Neste caso, parece ser que aínda hai algunha discrepancia. Moitas gracias, señor Castiñeira. Segundo turno, doña Pilar. Convén aclararllo, señor Castiñeira, que non quedan alegacións por resolver. As alegacións están todas resoltas, como consta no expediente, no informe que vostede mesmo podería ler, desestimadas na totalidade. Os dereitos dos traballadores estiveron sempre presentes dende o inicio deste proceso, como todos vostedes saben, os propios traballadores tamén, de tal xeito que ningún só traballador que se incorpora ao Servicio de Audiovisuais desta Casa ten a máis mínima perda con respecto á situación anterior. E só hai dúas persoas neste momento, dous traballadores,
que non asinaron ou non presentaron a súa adhesión voluntaria. Que significa isto? Significa que o resto de traballadores xa entran con plenitude no convenio colectivo único da entidade e eses dous farán no momento en que soliciten a incorporación. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Porto. Don Efrén, renuncio ao turno. Señor Castiñeira, renuncio ao turno. Ben, polo tanto, unha emenda presentada ao dictamen, como ben dixo a señora secretaria, que tenemos que votar antes do que o dictamen en sí. Esta emenda está asinada por dona Pilar García Porto. Así que teríamos que votar a emenda. Entón, votamos. Sí. Estaba esperando que levantaran a... Ben, parece que rematou aquí a votación a vicepresidenta. Votos emitidos 25, votos a favor 13, en contra non hai, abstencións 12, queda, por tanto, aprobada esta emenda. E agora votamos o que a proposta en sí, a proposta de homologación. Deñe aquí para votar, por favor. Votamos. A ver, alguén debe quedar sin votar. Ahora, a ver, son máis rápidos, outra vez hai que darlle a botoncito onde pon sí, non ou abstención e xa está. Bueno, votos emitidos 25, votos a favor 13, en contra non hai votos, abstencións 12, queda, por tanto, aprobado este punto número 2. Pasamos agora ao punto número 3, que é proposta de aprobación definitiva do deslinde de Monte de Tor de titularidade municipal. Dictamen da comisión, por favor. Fue dictaminado en la misma Comisión de Asuntos del Pleno correspondiente al día 20 de mayo y se trata de aprobar definitivamente el deslinde y el dictamen de la Comisión es dictaminar favorablemente la propuesta que se presenta por parte de la Presidencia y elevarla al Pleno para su aprobación si procede. Muchas gracias, señora secretaria. Brevemente, si don Roberto quiere informarnos en qué consiste esta proposta. Bos días a todas e a todos. Temos hoxe a pleno a aprobación definitiva do expediente de deslinde do Monte de Tor. Como está reflexado no expediente, se expuxo no pleno desta Deputación o día 29 de decembro de 2020. A Deputación de Lugo é titular de 3 parcelas catastrais ubicadas no concello de Monforte de Lemos, na parroquia de San Xoar de Tor, nas que é necesario clarificar dimensións e lindes. Aprobouse inicialmente o expediente e notificouse o acordo plenario a donos e titulares das fincas lindeiras, publicándose no Boletín Oficial da provincia e nos tabuleiros de anuncios dos concellos de Monforte de Lemos e de Pantón. Pasou o período de exposición pública sen que fose presentada ningunha alegación, procedéndose o día 19 de abril a fixar os lindeiros da finca e consolidando a acta de deslinde con todos os datos e planimetría necesarios. Hoxe traemos este expediente á súa aprobación definitiva para, a continuación, realizar o amolloamento coa intervención de todos os interesados. É un trámite máis para deixar solucionada a falta de concordancia entre a realidade e datos cartográficos e non deixa de ter un carácter meramente técnico. Gracias. Moitas gracias, don Roberto. Non sei se algún quere intervir algún grupo. Non hai, por entonces, temos a votación. Finalizamos o debate deste punto. Votamos.
Bueno, non sei se votaron todos. Isto parece que vai un pouco lento. Non sei se ten algún problema ou non ten algún problema. Pero eu xa votei. Quen son os dous que faltan por votar? Xa está. E quen se abstiene? Bueno, pois votos emitidos 25, votos a favor 23, en contra 0, abstencións 2, queda, por tanto, Quiénes son aprobado. as abstencións? Quen se abstuvo? Pregunta a señora secretaria. Perdón, Balado. que non lo veo aquí. Perdón, quen? Balado e Núñez, os dous diputados do final. Gracias. Espérate, non é para outra cousa. Bueno, pasamos ao punto número 4. E a ver se, de verdade, non sei se isto é posible que vaya un poquinho máis rápido, porque senón, entre que damos a votar hasta que acabamos a votación, pois pare un poquinho lento. E se todos estamos atentos tamén a darle ao botoncito, pois mellor. Pasamos logo ao punto número 4, que é unha proposta relativa á solicitude de cambio de titularidade a favor do Concello de Sarria da vía provincial LUP 5602 de Samos, da LU 633 a Pintín Sarria, LU 633. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la Comisión de Asuntos del Pleno correspondiente al día 20 de mayo del actual y le corresponde al Pleno su aprobación si procede porque el dictamen es favorablemente a la apuesta presentada de la Presidencia. Muchas gracias, señora secretaria. Para explicarnos en qué consiste esta cesión, ten a palabra don Pablo Rivera. Bueno, moitas gracias. Bos días, señor presidente, señoras e señores deputados. Efectivamente, como se dictaminou na comisión, basicamente do que se trata é dar por válido a solicitude de cambio de titularidade que solicita o Concello de Sarria da vía provincial LUP 5602, concretamente un tramo dunha estrada vella, actualmente pois que non ten uso, que está en bo estado, pero non ten uso, solicita o Concello de Sarria para solicitar unha subvención. Ese tramo é de uns 467 metros, cun ancho de entre 4 e 5 metros, e o que facemos aquí, en base aos informes técnicos pertinentes, tanto do Servicio de Vías e Obras como do Servicio de Patrimonio, é proceder por parte da Deputación a súa entrega previa, terá o Concello que aprobala no seu pleno e tamén dar traslado á Xunta de Galicia. Moitas gracias, señor Rivera. Para expoñer a posición do Grupo Popular ten a palabra don José Antonio García. Sí, nada que decir, simplemente estamos de acordo coa solicitude, xa que se atopa en bastante mal estado o seu paso pola guiada no Roque de Calvor, no Concello de Sarria, por o tanto, en principio, pues, vamos a votar a favor. Moitas gracias, señor García. Don Efrén, renuncia ao turno. Don Pablo, segundo turno. Renuncia tamén. Moi ben. Sometemos entonces a votación. Finalizamos o debate. Vamos. Así dá gusto. Votos emitidos 25, votos a favor 25, en contra non hai e abstencións tampouco. Así que queda aprobado por unanimidade. Pasamos agora ao punto número 5, modificación do orzamento da Diputación 2021 vía suplemento de crédito. Dictamen da Comisión. A Comisión Informativa de Economía, Recaudación, Facenda Especial de Contas de 20 de mayo, vista la propuesta de la Presidencia, dictamina favorablemente la propuesta y propone al Pleno su aprobación si procede. Muchas gracias, señora secretaria. Agora sí, doña Mayra, temos a palabra para explicarnos este punto. Moitas gracias, señor presidente. Bo día, señoras e señores deputados. A proposta de modificación do orzamento da Diputación vía suplemento de crédito trátase pois de incrementar o orzamento provincial en 468.972,04 euros para
facer fronte, por unha banda, á execución de unha sentenza derivada do procedimento expropiatorio de Suplusa, no polígono de Begonte, ao que ten que facer fronte a Deputación na súa condición de sucesora da sociedade, por un importe de 358.324,07 euros. Por outra banda, 36.293,47 euros para facer fronte á obra de acondicionamento dos camiños en Vilaronte en Foz, que é o remanente de unha obra do Plan Único do 2019. E, finalmente, 74.354,50 euros para a reparación do muro de contención do recinto do cemiterio municipal de Altamira en Viveiro. Moitas gracias. Muchas gracias, doña Mayra. Ahora, polo BNG, ten a palabra don Efrén Castro. Nada que añadir, como ben explicou dona Mayra, pois son gastos que ten que facer fronte á Deputación, un deles obligado por unha sentencia xudicial e outros compromisos que estaban asinados e, polo tanto, nos imos votar a favor. Moitas gracias por o Grupo Popular. Señor Castiñeira. O Partido Popular vai se abster nesta proposta. Moitas gracias, señor Castiñeira. Don Pablo, segundo turno. Perdón, doña Mayra, segundo turno. Renuncia ao turno, por lo tanto, sometemos xa a votación. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 13, en contra 12, perdón, en contra 0, abstencións 12. Queda, por lo tanto, aprobada esta proposta de modificación de orzamento. Pasamos agora ao punto número 6, que é proposta do Goberno para reclamar á Xunta de Galicia que asuma a financiación de centros de atención a maiores da Diputación Provincial de Lugo e que os incluya na súa rede pública de residencias. Para defender esta iniciativa en nome do Goberno, ten a palabra don Pablo Rivera. Moi bo día de novo, señor presidente, señoras e señores deputados. Como moi ben dicía o señor presidente, esta moción é unha moción de Goberno, froito desacordo tamén, xa se suscribiu no propio acordo de Goberno inicial. Antes de comenzar, unha destas cuestións fundamentais eran moitos dos puntos que se tratan nesta moción. Non é nada raro, como é que o Partido Popular decía por aí, non é nada extraño. Simplemente, o que vou tratar de explicarlles é, sen ánimo de outra cousa máis que a xente entenda, que unha persoa maior ou un usuario normal que teña o seu cargo maiores acabe de entender esta moción. Así que esta moción vai basicamente sobre tres pilares fundamentais. O primeiro, que volvemos a falar unha vez máis do público, de residencias públicas, porque as nosas residencias, as residencias da Deputación de Lugo, son públicas, por moito que se empeñe o señor Feijóo en tratar de desviar o tema porque non lle intereso a señora Fabiola. Son públicas. E vaya por riba o meu agradecemento non só aos traballadores sociosanitarios desta casa, sino celo extensible, a pesar da precariedade laboral en moitos casos, a todos os traballadores sociosanitarios e sanitarios da provincia de Lugo. En segundo lugar, insisto, non é nada raro, outra vez, non é nada raro pedirlle á Xunta de Galicia que asuma as competencias que ten que efectuar, que ten que executar. Parece bastante normal que a Diputación de Lugo se dirixa á Xunta de Galicia para que cumpra estrictamente ca súa lei de servicios sociais, ca lei autonómica de servicios sociais, concretamente ca modificación do artigo 64 bis, que no punto primeiro fala de que a Administración Autonómica ten competencia para colaborar e debe colaborar cas entidades locais a hora de executar actuacións neste eido, no eido de servicios específicos e complementarios de atención sociosanitaria. En segundo lugar, o artigo 64 bis fala de que a Administración Autonómica debe cofinanciar, repito, cofinanciar este servizo cos entidades locais. Polo tanto, creo que non estamos pedindo nada. Estamos pedindo que o señor Feijóo pague o que lle debe aos lucenses. Simplemente que contribúa
con esa gran labor da que estamos moi orgullosos, que son as residencias desta institución, porque ata o momento ningún chavo, nin para a xestión, nin para a construción. E deso poden dar fe moitos dos seus alcaldes que, afortunadamente para eles e para os seus veciños, teñen residencias nos seus concellos. Mire, por que reclamamos esta financiación? Pois reclamamos esta financiación precisamente porque se ven a Deputación de Lugo dedica o 33% do seu orzamento a servicios sociais, a Xunta de Galicia tan só dedica o 8% do seu orzamento. Sin ter as competencias, adicamos o 33% do noso orzamento. E non se ofenda, de verdade lo digo, pero xustificar que a Xunta de Galicia colabora coa Diputación de Lugo, cas libranzas vinculadas, sinceramente, é ou non ter nin idea ou ser algo hipócritas. Porque, como ben saberán, se non yo digo eu, as libranzas vinculadas son do usuario. E porque as concede a Xunta de Galicia? Concédeas a Xunta de Galicia porque non ten prazas públicas nas súas residencias públicas. E a Lei de Dependencia obliga a dar unha axuda nesos casos. Así que non me veñan con historias. E, en terceiro lugar, falamos de modelo. Falamos de modelo, de cambiar ese modelo. Un modelo que fracasou estrepitosamente, o da Xunta de Galicia. Un modelo privatizador. Si vostedes mesmos cuestionaron ese propio modelo. Cuestionaron ese propio modelo. Por qué? Porque xa yo viña dicindo o Consello de Contas, porque o tempo medio de tramitación para obter unha praza en residencias públicas é de 453 días, cando está legalmente fixado en 6 meses, é dicir, en 180 días. Vostedes están concedendo residencias o dobre do que legalmente se pode facer. Ou que medindo o informe de xaneiro deste mesmo ano da Asociación Estatal de Directivos e Xerentes dos Servizos Sociais. Dalles un bo repaso, Galicia é a comunidade autónoma de toda España con menor porcentaxe de prazas públicas en residencias de maiores. Son 41% fronte á media española, do 62. A media española do 62. Saben canto está no País Vasco esa taxa? No 74. Eso que tanto quere parecerse Feijóo. Galicia só conta con 2,8 prazas de residencia por cada 100 maiores de 65 anos. Por debaixo da media. E fronte a isto, o que nós, estes modelos macroresidenciais, privatizados, o que nós estamos poñendo riba da mesa é reivindicar o que creo que nos corresponde. Que a Xunta de Galicia cumpra cas súas obrigas, que financie o servicio residencial desta institución. E o facemos ca máxima das humildades, porque xa o presidente en varias ocasións expuso riba da mesa esta posibilidade que vostedes rexeitaron dunha maneira bastante cruel, nin tan siquiera contestaron. Esa é a súa maneira de facer as cousas. E creo que o que estamos pedindo non é nada fora do que nos corresponde, non a nós, sino aos lucenses. Eso non é facer política cos maiores. Facer política cos maiores é o que fan vostedes, mentir. Porque aí están mentindo. Nos único que estamos dicindo é cumplan o artigo 64 bis. Nada máis e nada menos. Nada máis e nada menos. Por que? Ademais, o noso modelo, eu creo que é un modelo que se alonxa dese modelo macroresidencial que vostedes defenderon, desa política que vostedes levan defendendo, un modelo que fixa a poboación no territorio, que contribúe a fomentar empleo, que dá unha certa fortaleza e un traballo estable, e iso é o que nós defendemos e traemos aquí. O modelo é un bon espello no que debe de mirarse. E non o digo eu, digo o propio informe que a Xunta de Galicia saca hai uns meses no Parlamento, nesa comisión. Gracias, don Pablo. Ahora o Grupo Popular ten a palabra don Javier Jorge Castiñeira. Gracias, presidente. A verdade é que vin a veces exposicións contradictorias nesa bancada, pero a de hoxe, señor Rivera, é para nota. O sea, por un lado, vostedes dicen que o modelo da Xunta é nefasto e malísimo e, por outro lado, queren entregarlles as súas residencias a ese modelo tan nefasto e malísimo da Xunta de Galicia. A verdade é que moi mal lle queren vostedes aos lucenses para desearlles tanto mal. Seguimos pensando que isto é unha disculpa. É unha disculpa porque non saben xestionalas, porque para facer política e propaganda antes das eleccións pois as usaba moi ben, pero ahora para xestionalas pois a verdade é que é bastante mal. E prova delo é precisamente isto, non? Que vostedes queren entregar as residencias á Xunta de Galicia que tanto critican. Pero o peor deso é que estamos dando unha moi mala imaxe e, sobre todo,
estamos creando moitas incertezas e inquedanzas a usuarios e veciños. Xa yo dixe no seu día o voceiro do BNG que o que non podían é poñer disculpas por ter malas carreteras, dicir que é que nos leva moito 30% as residencias. Ese é un modelo polo que vostedes apostaron e que deben defender ata o final. Ainda non hai residencias feitas que xa queren entregalas. A verdade é que, bueno, pois isto sona a que vostedes toman as residencias como xoguetes rotos. Eses xoguetes que xa non lles valen, xa lles quitou a ilusión e agora pois prefiren os fondos para outras cousas, non? Son como eses nenos que lle regalan cousas e nos vemos ás veces en Reis, abren os regalos e a pouco de abrilos pois xa os tiran porque queren outras cousas. Vostedes pois tenen esa ansia tamén e a verdade é que, bueno, pois repito, están dando moi mala imaxe. Mire, o modelo de residencias que vostede criticaba, no 2009 tiña 5.500 plazas, eran poucas, efectivamente, gobernaban vostedes. Ahora temos 13.000 plazas. 8.000 plazas en residencias públicas e concertadas e outros 5.000 abonos para que a xente que queira escolla a residencia que desexe. Miren, Lugo vamos a ter unha residencia dentro de pouco, xa sabe, 120 plazas que vai a ser pública. Vostedes falan da Xunta de Galicia de que as súas residencias son públicas. Efectivamente, o modelo de Galicia é exactamente o mesmo, pero se é que hai 2 días, vostedes acaban de sacar licitacións a concurso. Se o seu modelo é un modelo de xestión externa, se é que vostedes, sí, non digan que non, pero se están sacando licitacións, se hai residencias que están gestionadas por congregacións religiosas, non é certo, non, é por empresas. Home, entón, para que sacan as licitacións? O que pasa é que vostedes aquí dicen unha cousa e depois privatizan e fan outra completamente diferente. Mire, é verdade, o modelo, despois da pandemia, pois, efectivamente, pois hai que traballalo e hai que melloralo, non cabe duda, porque, bueno, pois, efectivamente non estaba o mundo en xeral pois, para esta situación e, dende logo, pois, para iso, a Xunta de Galicia xa se puxo a traballar. Creouse a Dirección Xeral de Atención Integral Sociosanitaria. Creouse tamén un comité asesor sociosanitario de expertos reales para crear as bases dese novo modelo. Antes do verán, haberá un informe de fortalezas e de fraquezas do sistema actual. Vostedes, por certo, pois, aínda non fixeron absolutamente nada. Miren, dice aquí que a Diputación, vostede, que a Diputación non ten competencias. Pero iso non é o que decían vostedes no ano 2010, cando a toda costa xustificaban que había competencias para facer esas residencias. De feito, están facendo porque teñen competencias. Ademais, vostedes o defendían no seu momento. Pero agora, pois, parece ser que pois, non lles interesa, que queren eses cartos para facer tipo de política que lles vai a vostedes, que son convenios directos e para preparar as eleccións do ano 2023, porque ven que pois, isto revólveselles. De verdad, ya lo dicimos, estánlle faltando o respeto a centos de persoas que tenen a confianza nas residencias da Diputación. Non poden dicir que a Xunta non financia porque está financiando o seu servicio. Vostede sabe cantas libranzas están recibindo usuarios da Diputación de Lugo. Pero que son as libranzas nada máis que financiar parte do servicio? Pero eu non sei. Home, dende logo, 61 veciños. Eu non sei para que se escandalizan tanto. É lo que son as libranzas. Explíquemo despois. Financian parte do servicio. No, claro, no. Mire, o que pasa é que vostedes, o seu é todo, pois, intentar enfrentarse á Xunta de Galicia. Miren, dende logo que podían contribuir moito máis a cambiar ese modelo exactamente pois participando tal e como lle está ofrecendo a Xunta de Galicia, facendo apostas, facendo propostas nese novo modelo e dende logo que, sobre todo, pois, dando confianza aos nosos veciños. Moitos deles depositaron a confianza nas residencias da Diputación e siguen o mantendo. Non dien esa imaxe tan lamentable de queixarse, de dicir que as residencias pois non son da Diputación.
vostedes as crearon, vostedes as deben xestionar e, sobre todo, pois facelo con eficacia, que ata agora pois deben demostralo ainda. Gracias, señor Castiñeira. Moitas gracias. Ten agora un turno polo BNG, doña Maite Ferreiro. Bo día a todas e a todos. Agradecer de novo o traballo feito polas persoas que se dedicaron aos cuidados durante toda esta época de pandemia, antes e despois tamén. Un sector que xa aquí dixemos máis veces, maioritariamente feminizado e precarizado. Despois dun ano de pandemia non se coñecen aínda as pegadas que vai deixar. Sabemos que as económicas non son nada favorables e a súa recuperación vai tardar. Empezouse a falar das pegadas do COVID na saúde física e tamén na saúde mental das persoas, sobre todo das nosas maiores, e os datos non son bons. O illamento, a falta de atención médica de xeito presencial, fai que as doenzas crónicas se agraven e a falta de contacto tamén afecta a saúde mental. Hai unha semana ou dúas, non lembro moi ben, saía nos medios de comunicación a situación poboacional de varios concellos desta provincia. Dramática. As zonas rurais quedan deshabitadas e as derradeiras persoas que resisten están nunha total soidade. A maioría son maiores e viven soias e as únicas visitas que teñen son o coche da panadería ou de correos. Moitas desas persoas pensarán e pensan que vai ser delas cando non se poidan valer por si mesmas. E o feito de saber que poderán marchar para un lugar onde van a estar ben atendidas e cuidadas nun entorno familiar, con caras familiares ao seu redor, dalles tranquilidade. A outra posibilidade é acabar nunha residencia para maiores, que poden ter dúas posibilidades. Ou ben, se ten recursos económicos, irá a unha residencia privada, onde as persoas poden ser consideradas só fontes de ingresos e cunha atención que en moitos casos non é aceitada e podémolo ver durante a pandemia. Estou segura que cando rematen os procesos abertos teremos aínda máis motivos para escandalizarnos. A segunda opción é que a leven a un lugar descoñecido despois de estar nunha lista de agarda, fora do seu entorno e lonxe do lugar onde viviu e, polo tanto, unha maior dificultade para poder recibir visitas das súas amizades e aos seus familiares. O modelo de atención que se está levando nas residencias ou centros de atención aos maiores que dependen desta Diputación funcionan e funcionan ben. As persoas sinten que siguen preto da súa casa e do seu entorno, algo esencial para o seu benestar. Hai moito tempo xa que a Xunta deixou de asumir a súa responsabilidade na atención sociosanitaria das galegas e dos galegos. As súas políticas prioritarias van por outro lado. A prioridade do goberno do señor Feixóo é vender o país ás empresas multinacionais que o único que buscan é os nosos recursos productivos. O goberno galego debe de asumir a súa responsabilidade e agora, máis que nunca, ten que estar ao lado das persoas máis desprotegidas e moito delas sen recursos suficientes para poder ter unha vellez digna. Unha vez máis, a necesidade dunhos servizos públicos de calidade universais ten máis demanda e máis necesario que nunca. O que hoxe pedimos aquí, o que este Goberno da Diputación lle pide ao Goberno do Partido Popular é que asuma a responsabilidade. Esa responsabilidade que desde o momento que o señor Feixóo asumiu a presidencia da Xunta deixou de exercer. Falan vostedes aquí, ademais, de un tema tan sensible, tan delicado, a súa ironía, señor Castiñeira. Nomeou na súa intervención dúas veces as palabras eleccións. Que pasa? Que xa están en campaña? Porque xa dice que o PP está facendo mesas, está creando mesas, comisións, e que se van a empezar a traballar e que próximamente haberá outra residencia en Lugo, dentro de pouco. Cando é iso? Cando é o anuncio? Cando sea o inicio da próxima campaña electoral? Falemos de cousas serias. Tratemos con respeto a situación na que viven as nosas persoas maiores. Deixemos a campaña electoral para cando abra o plazo. Nada máis.
Moitas gracias, doña Maite. Segundo turno, don Pablo. A verdade é que non deixa de sorprender o Partido Popular, como sempre. Tendemos de man, dun xeito creo que bastante sensato, bastante coherente. De feito, creo que o facemos dende o punto de vista de que consideramos que é o que ten que facer esta institución. Creo que vostedes terán que demostrar de que lado están. Do pedir que se cumpran unhas cuestións que están definidas nun Estatuto de Autonomía e nunha Lei de Servicios Sociais ou mirar para outro lado. Iso é o que mostra a talla política dos grupos que están tanto no goberno como na oposición. Iso é o que mostra a talla do goberno. E repítolle, é a propia Xunta a que di que ten que cambiar de modelo. Non yo digo eu, Non yo digo eu. E non me veña ahora que a pandemia. Isto é produto dun fracaso, dun modelo fallido anterior á pandemia, de privatización constante dos servizos públicos. E por eso lle digo que ao final insiste vostede nas libranzas, pero as libranzas é unha falacia, non ten ningún sentido o que está dicindo. Se vostede me xustifica que todo o investimento da Xunta de Galicia nas residencias de Diputación son as libranzas, vai mal. Iso é mentira, porque é un dereito do usuario, non de ningunha institución. Vai ter ese dereito na residencia de Diputación ou en unha residencia privada. Sabe por qué? Porque vostedes non teñen suficientes plazas públicas. Ten ese dereito adquirido porque non teñen suficientes plazas públicas. E aparte, sabe canto tarda en recoñecerse esas libranzas? Pois a veces ata 2 anos. Así que, bueno, mire, de verdade que lle digo que están un pouco perdidos con isto, que me gustaría que demostraran onde está o Partido Popular do señor Feijóo, se está ca Diputación de Lugo, se está cos veciños ou está mirando para outro lado. E pois digolle máis, tampouco se ofenda, pero eu creo que debería darlle, eu non, pero o mellor alguén unha lección da lei de contratos ou da lei de servicios sociais. Porque creo que é bastante claro. Non é o mesmo a concesión con contrato de servicios públicos. Non é o mesmo. Porque as concesións son vostedes especialistas. Porque de 42 residencias que hai na provincia de Lugo, de 42, só 4 son públicas. As da Xunta de Galicia, neste caso. Só 4 xestionan de maneira pública vostedes. Así que, bueno, aí hai unha clara diferencia entre o que vostedes fan e o que nós facemos. Un modelo totalmente público. O que sí me parece que debería pedir disculpas por dar a entender que nós o que queremos é deixar as residencias de Galicia. Eso non é verdade. É unha falta de respeto por os traballadores do Departamento de Servicios Sociais desta casa e para esta casa tamén. É unha falta absoluta de respeto. Porque se están deixando a pel na xestión desas residencias. E vostede debería respetalo. O único que lle estamos dicindo é que financien as residencias, tal e como establece o artigo 64.bis, número 2, desa Lei de Servicios Sociais. O di claramente, a Administración Autonómica debe cofinanciar ese servicio. É o único que lle pedimos. Gracias, don Pablo. Segundo turno para o señor Castiñeira. Gracias, presidente. É unha pena, señor Rivera, que vostede non se lea os seus propios pregos de licitación. Vou ler agora aquí, mire, cando sacan a licitación a residencias, mire, cláusula 5, a adxudicataria contratará todo o personal necesario en número suficiente para garantir a prestación efectiva, tendo en conta que deben ser cubertas as sustitucións, descansos, permisos, licencias, vacacións, baixas, así como as disposicións legais vixentes en materia de prestación de servicios sociais. Iso é o que vostedes lle exigen á empresa que contrata ese servicio. Punto 15. A adxudicataria, ademais, o sea, a empresa ou congregación relixiosa que o leve, deberá levar a cabo as tarefas vencelladas ás prestacións garantindo a conservación dos elementos que se atopen no centro de atención a maiores, podendo ser sancionadas no caso de non reparar os elementos entregados por causa da adxudicataria. Pero deixen de contar mentiras. O seu sistema é un sistema mixto, público-privado, con unha xestión externa, que está ben, o sea, nós entendemos que está ben, pero é que é exactamente o mesmo que o que lle dicen á Xunta de Galicia. Exactamente o mesmo. Presidente, que non se altere tanto, creo que debería chamar a atención aos seus compañeros. Están calados. No, están calados, están gesticulando. Levan gesticulando porque parece ser que non lles gusta. Bueno, pero bueno, teñamos o debate tranquilo, veña. Exacto, levan bailando todo o día.
Mire, claro que sí, claro que vostedes abandonan a toda esa xente que está traballando. E sabe que houve problemas en algunha delas, que houve problemas co personal. E o sabe moi ben, e que hai xente que está aí sentada nesa bancada que sabe que en algunha desas residencias houve problemas laborales, é claro, pero iso son da empresa que o xestiona. Señora vicepresidenta, non sabe vostede onde están facendo a residencia en Lugo? Pois están facendo unha residencia pública de 120 plazas. Efectivamente, un convenio entre a Xunta... Bueno, pois entón non se pode acabar a intervención, é unha pena, non? Pero está facendo unha residencia pública, efectivamente, cunha fundación, a Fundación Amancio Ortega, por unhos convenios coa Xunta de Galicia. Pero todos os veciños de Lugo van a poder disfrutar desa residencia. O modelo, volvemos yo a decir, é exactamente o mesmo que usan vostedes. Pero, bueno, para vostedes, cando gobernan non hai privatizacións, e así o estamos a ver no Concello de Lugo, que bate récords, cada semana hai unha externalización de un servicio, vostedes mesmos aquí, para, bueno, ahora xa non, porque ahora parece ser que o fai todo Traxa. Ahora xa, antes non, que antes ainda se sacaban a licitación, pero ahora xa fai todo Traxa. Gracias, señor conselleiro. Ese modelo igual, pois, o podían exportar e levar a Traxa, que igual lle lo gerenciaba moito millor. Gracias. Doña Maite, segundo turno. O Partido Popular é especialista en desviar a cuestión. Ahora resulta que se queixa dos xestos da bancada de enfrente, cando aquí, a min algunhas veces o xesto que hai parece que vai haber hasta un desmayo e todo, pero bueno, sigan así, como sempre vostedes fan, síguense doíndos cando vai contra usted, cando algo que vostedes fan habitualmente. Verémolo. É certo, acaba de dicir agora unha cuestión moi curiosa, non? O Partido Popular e o señor Feixóo vai colaborar cunha fundación privada para facer unha residencia pública e, sin embargo, négase a colaborar con outra institución pública como é a Deputación. Que curioso que o Partido Popular sempre se leva mellor que as entidades privadas, sempre chega a acordo coas entidades privadas antes de colaborar cas outras institucións públicas ou de axudar pois, a Diputación, aos concellos. Bueno, se son deles, sí, claro. Que curioso, non? Que den aí as posibilidades de que o señor Amancio Ortega, pois, con eses cartos que vai a dar, pois, desgrave e deixe de pagar impostos a unha persona pois, que xa vemos como está tratando e como está eliminando postos de traballo. Esa é a política do Partido Popular. A empresa privada, axudar aos empresarios, pero deixar o sistema público desatendido, como deixan as nosas persoas. E digo, vamos ver que pasa con todas estas investigacións que están abertas nas residencias que vostedes privatizaron. As residencias que vostedes deron a empresas que o único que fan é lucrarse, sin unha atención axeitada aos nosos maiores. Polo menos pensen, esperen e agardemos a ver que sale de aí. Se non queren asumir a responsabilidade de atender as nosas persoas maiores, a súa competencia, dígano claramente, pero non boten balóns fora. Non boten balóns fora porque pódese dicir o que queira, pero agora os feitos son outra cousa. E as persoas do rural, onde teñen a posibilidade de ir a unha residencia, como as que están desde a Diputación, son afortunadas, porque esas persoas van a ter unha atención axeitada, non van sair do seu entorno e van a ter unha vellez digna, que é o que o Partido Popular non lle fai aos nosos maiores. Moitas gracias. Gracias, doña Maite. E xa, para pechar este debate, ten a palabra don Pablo Rivera por un minuto. Bueno, pois efectivamente, sorprendente a defensa do Partido Popular, sabemos que non van estar, xa estarán, ou farán algunha cousa rara, cousa que é moi decepcionante, porque, mira, nós o que lle estamos pedindo que fronte a ese modelo de privatización que vostede se aplica, non trata de darlle volta ao asunto, nós queremos centros de atención a maiores públicos, fronte a esos modelos macroresidenciais que sabe que existen e que financian fundacións privadas, como lle dixo perfectamente a vicepresidenta, queremos modelos de proximidade contra contratos precarios, queremos contratos estables, porque fala vostede do problema de personal, pero aí tería o señor Feijóo largo e tendido, co do tema da vacunación xa sabe quen vacunaron, non?
Entón, fronte a ratios, tamén queremos as persoas. E fronte ao negocio, a rentabilidade, queremos máis humanidade e máis atención pública. E fronte á súa deixadez e os incumprimentos da Xunta, queremos que paguen o que deben, que cofinancien este servicio. E remato cunha cousa da que creo que debemos estar moi orgullosos, que a día de hoxe a Deputación de Lugo ten máis residencias públicas que a Xunta de Galicia na provincia de Lugo. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rivera. Sometemos a votación a proposta de Goberno. Atentos, votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 13, en contra 12, non hai abstencións, queda, por tanto, aprobada esta proposta. Pasamos ao punto número 7, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista para que a Xunta de Galicia cumpra o pacto do Fondo de Cooperación Local. Para expoñer esta iniciativa ten a palabra don José María Arias. Bos días. Bueno, traemos esta moción aquí porque, bueno, desde fai anos, desde que o presidente... Desde que a chegada de Feijóo á Xunta de Galicia, vemos ano tras ano como a administración local, os concellos, cada vez teñen máis competencias e menos diñeiro. Toda unha política de alexamento, de incumplimento de pactos no local, que moitos concellos, dependiente de cada color político, que igual, pois o están a sufrir. Uns terán as vantaxas porque reciben un diñeiro moitas veces que todos sabemos como, con criterios obxectivos das órdenes da Consellería, das distintas consellerías de Galicia. Bueno, ignora esas necesidades das facendas locais e sobrecargando os concellos con competencias. E máis, incluso recaudamos diñeiro, como é o da auga, e non recibimos nada. Moitos de nós, incluso poñendo funcionarios a facer ese tipo de traballo, con un canon que sofren os veciños e non recibindo pois nada a cambio para inversións nin para nada. E isto, tras ano, bueno, a Xunta e os concellos son unha administración de segunda. Cando se debería actualizar a súa financiación, cumplir co pacto local, e lonxe de apostar por estas administracións, a Xunta recortou nos orzamentos un 6,4% de transferencias directas aos concellos. Vexo que despois se está reclamando aquí, moitas veces, polo Grupo Popular, que nunha administración como é a Diputación, onde ten un plan único con criterios obxectivos, creo que deberían incluso reclamalo moitas veces noutros sitios, porque parece que hai unha Galicia diferenciada nun lado e noutro. Porque, por exemplo, eu vexo aquí un órgano que goza da maioría absoluta, foi nombrado coa maioría absoluta, que é o Consello de Contas da Xunta de Galicia, bueno, non só lle tira das orellas a Diputación de Ourense, que lle di que o ano pasado a contratación menor é o procedimento ordinario de adxudicación da Diputación de Ourense, o 80% do volumen contratado no 2018 realizouse con contratos menores. Adxudicando por este procedimento todos os contratos de obras do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos municipais. Isto di o Consello de Contas. E o 70% do volumen dos contratos menores de obras concentráronse en 5 adxudicatarios. Entre as empresas adxudicatarias de contratos menores, 2 superan o 1.000.000 de euros de facturación e 6 superan os 100.000 euros. Isto dice o informe de contas da Xunta de Galicia. Con isto que quero dicir? Que reclaman vostedes aquí transparencia. A Diputación ten transparencia. Non sacamos órdenes de distintas consellerías que eu comprendo que moitas veces tanto a institucións como a Xunta de Galicia como a Diputación teñen naquelas zonas, naqueles servicios que teñan. Logo, que a Xunta de Galicia está a facer cos concellos e, sobre todo, cunha boa parte dos concellos, é como non existíramos nesta Galicia. E iso sucede orden tras orden de distintas consellerías. É dicir, o conselleiro, por exemplo, que eu poño no meu concello, o conselleiro anuncia por aí
Aldeas modelo e vai facer unha parcelaria. En Castroverde teñen unha cos papeles firmados fai 20 anos. Parroquia de Riomol, é un exemplo, con o nome no meu concello. 20 anos. Eso sí, cada 4 anos Feijóo mandalles unha carta aos vecinos en víspera de eleccións que continúa esa tramitación. Pero aquí en 20 anos non se moveu unha pedra. Seguimos así. Isto é a debate dunha autonomía, aunque, bueno, funciona. Isto de Galicia, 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 e funciona. É dicir, cando vota o 50% da población e tes unha maioría absoluta co 20 e pico por cento das persoas que teñen dereito ao voto en Galicia, pois é así. Pero a verdade, son máquinas para facelo, e iso recoñezo que é certo. Polo de pronto, presidente, nada máis. Moitas gracias. Polo grupo do BNG ten a palabra o señor Castro. Grazas, señor Por presidente. favor, non falen en voz alto, porque si iso é que molesta, vale? Gracias, señor Castro. Grazas, señor presidente. Ben, dase o debate aquí neste pleno moitas veces sobre as competencias e o Partido Popular moitas veces molestalles que abordemos eso e eu creo que é porque se deron conta e calquera dos que estamos aquí que tuveron responsabilidade de goberno nos concellos que a xente acude sempre aos concellos. De entrada, os cidadáns creemos que a competencia directa dos concellos, porque é a administración máis cercana. Entón, para calquer problema que temos, acudimos aos concellos. A Xunta deuse conta de eso e que pode pasar de puntillas incluso nos temas que a legislación lles otorga en exclusividade a competencia ou nos que os obriga a compartir a responsabilidade, como falábamos noutra moción, e descarga todo sobre os concellos. Incluso fai a típica xogada que fai con a loita contra o lume ou con algúns casos como no SAD, que é subvencionar os concellos cunha pequena parte e despois dicir, se non teñen brigada contra o lume porque non queren, porque a Xunta ten unha línea de subvencións. Ben, toda esta xogada o que fai é recargar de responsabilidades impropias aos concellos e falta de financiamento. E a Xunta fai as contas e salelle ben, porque non recibe a presión da cidadanía, nin sequera a presión mediática. Por eso, moitas veces, nos insistimos no debate sobre as competencias, e vostedes huyen moi hábilmente porque saben que na cidadanía non sabe cal é a competencia de cada administración. Polo tanto, estánlles facendo unha xogada de debilitar cada vez máis os concellos, cousa que sufren, ademais, dunha forma máis severa os concellos máis pequenos porque teñen moitas máis dificultades para afrontar todas esas competencias impropias. Ante eso, o que vemos é que se reduce ano tras ano a aportación da Xunta de forma directa aos concellos. E, ademais, naquelas líneas de axudas que sacan en concorrencia non competitiva, o que fan é copiar dos feirantes, non? Os trileros e isto. Sacan unha orden onde se di que ás 12 da noite ábrese. Claro, o Concello, que non é do color do Partido Popular, non pode ter nada preparado porque non pudo adivinar a orden. En cambio, os concellos do Partido Popular teñen preparado todo o expediente e son capaces de, con nocturnidade, gañar a partida. Miren, repartir por orden de chegada, eso non é un criterio obxectivo. Non é un criterio obxectivo. Por eso lles decimos sempre copien da Diputación de Lugo que piden no plan único. Esos son criterios obxectivos e onde non hai trampas aos trileros. Pero tratan de engañar e vostedes a trileros non lles gana nadie. Por lo tanto, eu creo que está moi clara esta moción. Hai que facer un cambio sobre as entidades locales. Necesitan financiación, necesitan que se descarguen das competencias impropias e, sobre todo, necesitan un goberno galego que repanda os fondos dunha forma de criterios obxectivos e non con o partidismo que fai o Partido Popular. Porque do resto, vostedes só predican aquí, non o predican nin na Diputación de Ourense, nin lle piden a Xunta de Galicia esa objetividade. E nós temos que poñer sobre riba da mesa estes temas, a falta de financiación, a carga de competencias impropias e, sobre todo, que a Xunta de Galicia xoga os trileros, xoga os feirantes cunha forma trucada de sacar as líneas de axudas. Está ben claro, o sistema repíteno porque ademais lles funciona.
En serio creen que é serio publicar e decir que ás 12 da noite dese día que se publicou hai que presentar a documentación? E en serio creen que é unha forma limpia de repartir fondos? Pois nós creemos que non e, polo tanto, evidentemente, imos votar a favor desta moción porque hai moitos concellos que están pasando moi mal e máis agora nesta época de pandemia. Grazas, señor presidente. Moitas gracias, don Efrén. E agora, polo Grupo Popular, ten a palabra don Agustín Mamonde. Moitas grazas, señor presidente. Moi bo día, señoras e señores diputados. A verdade é que un debate que podía ser atraínte e interesante vai camiño de convertirse nunha oportunidade perdida. Todos sabemos, vostede, señor Arias, sábeo tamén perfectamente, que a financiación dos concellos é unha financiación escasa, unha financiación inestable, é unha financiación subsidiada. O problema da financiación dos concellos seguramente é un dos problemas aínda non resoltos da democracia española. É claro que fai falta, como dicen vostedes na moción correspondente, a elaboración dunha lei ao respecto, pero non esa lei que lle piden á Xunta de Galiza. O que fai falta é unha lei estatal que determine claramente no reparto cales son as competencias e as capacidades que lle corresponden ao Estado, as que lle corresponden ás comunidades autónomas e as que lle corresponden aos concellos. O debate que nos están plantexando é completamente estéril, porque en lugar de chamar a todas as forzas políticas a crear unha fronte común do municipalismo para conquerir ese obxectivo, están vostedes insistindo no que fai sempre, a confrontación coa Xunta de Galicia, convertir este salón de plenos nunha sala de revisión das políticas da Xunta de Galicia. Eu creo que buscan eso fundamentalmente por dous motivos. Un sería un motivo ideal. Ven vostedes que por aí hai quen utiliza a política da confrontación e lle dá bon resultado e pensan que vostedes poden repetir ese esquema. Pero, mire, se están pensando na señora Ayuso ou están pensando no señor Caballero, por exemplo, perdan toda a esperanza a ese respecto, porque estas persoas teñen dúas cousas das que vostedes carecen total e absolutamente. En primeiro lugar, teñen unha xestión propia que os avala, que os reforza e que lles permite esa confrontación. En segundo lugar, esa xestión dalles a capacidade de empatizar coa xente, de crear unha corrente de adhesión que fai que a xente os convirta en referentes. E vostedes non teñen ningunha cousa nin a outra. Referentes non o son de nada. O señor Rivera preguntaba que onde estaba a Xunta de Galicia. Señor Rivera, e onde está a Deputación de Lugo para que miran todos os cidadáns? Non se conoce un solo proxecto desta institución que sexa ilusionante, que sexa capaz de crear desenvolvemento, dinamismo para a provincia de Lugo, que faiga que a xente de Lugo mire para esta casa como unha institución pois de referente para todos. Aquí o único que impera é a rutina total e absoluta é o de ir indo e ir facendo, convertindo a institución pois en pouco máis que nunha casa de reparto de prebendas. O segundo motivo, queren vostedes confrontar coa Xunta de Galicia para ocultar o fracaso absoluto da súa xestión. Señor Arias, miren, como vexo que teñen o baile de San Vito hoxe, permítame que lle conte unha anécdota. Visitaba nunha ocasión Napoleón unha biblioteca, iballe preguntando cousas ao bibliotecario e este contestaba ineludiblemente da mesma maneira. Non lo sé, non lo sé, non lo sé. Túvolle que dicir Napoleón, oiga, pero usted que pasa, le pagan por non saber? E decía o bibliotecario, no, a mí me pagan por lo que sé. Si me llegan a pagar por lo que non sé, non hai dinero en el imperio para pagarme. E a vostedes pagaránlles polo que fan. Pero se houbera que pagarlles polo que non fan, tampouco chegaban os cartos da provincia para pagarlles, lóxicamente, esa actividade. E mire, reclámanlle nesa moción fundamentalmente á Xunta de Galicia dúas cousas, máis recursos pos concellos e criterios diferentes de reparto. Digolle unha cousa, señor Arias, con isto o que están refletindo vostedes é que están afectados do complexo de Boabdil. É dicir, chorarlle a outros o que un non é capaz de facer por si mismo.
Vostedes piden á Xunta que faga o que vostedes non fan. Recursos dos concellos, señor Arias. E que recursos adican vostedes aos concellos, especialmente a esos concellos pequenos e minoritarios? O único que teñen é o plan único. E do plan único, dúas cousas. Unha, que para vostedes o plan único é aquelo, el médico a palos de Molière. Non o instauraron vostedes. Tuvo que pasar nesta casa o que pasou co diputado adscrito para que a iniciativa do BNG do Partido Popular se fixera ese plan único o que agora se teñen que abrazar. Pero miren, que fan vostedes co plan único? Pois, lóxicamente, enganar os concellos. Sí, que hai plan único para o COVID, para asuntos sociales, para infraestructuras, pero cando se quere invertir, hai que retirar dos fondos do plan único esa cuestión. Entonces, realmente o que fan, vostedes danlle aos concellos o mismo que lle quitan aos concellos. En canto ao reparto, aos criterios de reparto, señor Castro, vamos a ver, hai que ser serios. Os criterios de reparto de concorrencia competitiva, concorrencia non competitiva ou convenios con concellos non son criterios que inventa o Partido Popular nin a Xunta. Están establecidos na Lei de Subvencións de 2007, que, por certo, se tramitou cando o goberno bipartito. E a concorrencia non competitiva non vale para calquer caso, solamente para aqueles supostos donde as condicións dos solicitantes son iguales e, polo tanto, non se poden establecer criterios de valoración. Teñen que ser obxectivos. Pode ser este do tempo, que a min tampouco me gusta, poden ser outros, pero unha cousa, vostedes non utilizan nin o criterio de concorrencia competitiva nin o de non competitiva. Utilizan a concorrencia digital, pero non técnica, senón de dedo. O criterio que utiliza a Diputación nos repartos e os concellos. Queda un segundo turno. Seguiremos. Pasou o seu tempo. Moitas gracias, señor Arias. Segundo turno. 3 minutos. Agustín, que coñecemos hai moitos anos, a verdad, vin intervencións, pero tan pouco que dicir por parte de... Por súa parte, a verdad é que me quedei alucinado. Mira, teño que decir que como pode decir un fronte común despois de que vou acreditar aquí as trampas que utiliza a Xunta. Además, a FEGAN ten constituídos 2 grupos de traballo para determinar as competencias da Xunta por as da Administración local. Xa está constituído. Pero mira, o criterio e a vergoña dun goberno democrático é esta orde da Consellería de Medio Ambiente. Cada 8 de marzo con un de plazo para entregar proxectos. E co día 9 teño tamén aquí a resolución, por exemplo, da de Castro Verde, xa non entra. Pero que curioso, o compañeiro do BNG, Efrén, no meu aí, fixo ben, dixo que se repartía por orden de chegada. É que iso é o menos grave. Cuestión. É que unha orden que roza, pero xa leva varios anos, e ojito, porque pode ser hasta peligrosa e constitutiva de delito. Porque meses antes, os concellos non sabemos que vai dicir esa orden. Se para augas, se para camiños, se para que é. Unha vez publicada, temos unhas horas para meter un proxecto. Pero que proxecto facemos? Ojo, porque hai varias empresas que levan varios anos adxudicando este tipo de cosas que si te veñen a ver 8 días antes. Saben cal vai ser a orden, saben para que vai a ser, e saben cando vai entrar, e a que vai case adjudicar. Ojito con estas cousas. Esta é a democracia de Feijóo. E isto leva sucedendo varios anos. Pode pasar moitas cousas, pero se isto é democracia, teño isto e teño a resolución. Estos son criterios objetivos, pero criterios casi delictivos. Delictivos. Ningún alcalde, supuestamente, sabe o día 8, que vai dicir unha orden, porque unha orden ten uns criterios, está ben por registro de chegada. Pero como están eses proxectos feitos? Que van a camiños, a traídas de augas, a fontes, primeiro temos o que ler para presentalo. Pero si hai empresas que levan un mes traballando con certos alcaldes, con certas persoas, incluído a min que me chaman, pero eu suelo non participar nesto porque teño bastante desconfianza de certas cousas. Eu teño uns proxectos presenteiros. Cheguei 12 horas máis tarde. Bueno, pois ao día seguinte de publicarse a orden e xa non entrou. Xa mo di aquí, que cheguei tarde. Como se poden facer eses proxectos en 8 horas?
Os alcaldes non coñecen as empresas, repito, certas empresas de Galicia que levan anos adjudicando con esta Guardia de Estado. Don José María. Eu só me pregunto, perdón, si isto é coherencia política da Xunta. Moitas gracias. Pois ben, agora ten o segundo turno don Castro. Grazas, señor presidente. Ben, señor Bamonde, vostede moi hábilmente non falou prácticamente da moción. E non falou porque a Xunta de Galicia non ten nada que responder a eso. Sabe que traslada competencias impropias aos concellos, sabe que non lle dá o diñeiro suficiente para manter incluso as súas propias e sabe que as ordes que publica a Xunta son o que son. Son trampas de trileiros, son trampas de trileiros. Se vostede sabe, non diga que non hai criterios obxectivos. Home, señor Bamonde, vostede é unha persoa intelixente e todos os que estamos aquí tamén. Sabe que eso non se cree ningún neno pequeno. Eso é facer trampa solitario e repartir para os seus, chámenlle como é. Pero despois, moi curioso, e vostede que lle gusta contar anécdotas históricas e de mitoloxía, voulle facer unha comparación dunha película dos Monty Python, que é a vida de Brian, donde o Frente de Liberación Popular de Xudea falaba do que fixeran os romanos ou non por Xudea. E vostede o que acaba de facer con a Diputación e os concellos. Decía, no, total, só teñen o plan único, pero aparte disso que fixo a Diputación por os concellos. Pois eu diríalle, pois atender os maiores desta provincia con unha rede de residencias públicas. Pero aparte deso, que fai a Diputación polos concellos? Pois subvencionar todo o tecido asociativo, tanto cultural como deportivo como veciñal, pero aparte deso, que fixo a Diputación polos concellos? E isto seguiríamos así, señor Agustín. E todo eso con reparto obxectivo dos seus fondos. E vostedes teñen que derivar debate en que nos conte aí historias, pero non falar do que así. Defenda, vostede é capaz de defender esas ordes da Xunta por orden de chegada. En serio, se ve capaz de, nun debate serio, de decir que ese é un reparto obxectivo dos fondos e que é unha forma boa de repartir os fondos. E en serio cree que a Xunta de Galicia non lle fai trampas aos concellos derivándolle subvencións que non chegan para competencias que son propias da Xunta de Galicia en exclusividade como a loita contra os incendios. Vostede cree que iso é serio? Pois nós queremos que non. E como vostede sabe que temos razón e que nesta moción di as cousas como as hai que decir, pois tuvo que derivar o debate nunha serie de cousas, pero non entrou aquí da cuestión. Diga claramente que a Xunta non quere invertir máis diñeiro nos concellos porque prefiere facer as súas políticas e que quere seguir repartindo o diñeiro desa forma de trileiros. Diga claramente que ese é o modelo que defende o Partido Popular, porque ali onde goberna é o que piden. Só piden o contrario na oposición. Polo tanto, eu neste segundo turno de palabra pediríalle que fale algo desta moción, a ver se é capaz de defender ese modelo da Xunta de Galicia, porque eu creo que non. Moitas gracias, don Efrén. Señor Bamonde, segundo turno. Ben, moitas gracias, señor presidente. Polo que observo eu nas respostas dos voceiros dos outros grupos, pois aquí estamos a esa bella reedición do vello principio, cada un vai ao seu, menos eu que vou ao meu. Eu que lle digo unha moción absolutamente estéril, porque en lugar de concitar apoios de voluntades, aquí cada un ven a falar do outro e ven a vender o seu problema. Critican vostedes a Xunta de Galicia, exactamente igual que eu critico a actividade da Deputación. Señor Castro, a ver, eu non acabo de entender esa sumisión permanente que vostede garda en relación ao Partido Socialista. Agora ten aí unha moción a subsiguiente. Estou intrigado por coñecer como se vai arreglar vostede para explicar que esa subida da peaxe das autovías tena que facer o Partido Socialista por culpa do Partido Popular. Xa verá como atopa vostede explicación para esta circunstancia. Faigolle un recordatorio. A única vez que o Bloque foi útil para a provincia de Lugo desde o goberno provincial foi justamente cando se apartou do Partido Socialista e da mão do Partido Popular puxo en marcha ese plan único. Home, tomen nota e en algún momento teñan e reivindiquen ou teñan esa autonomía que reivindican moitas veces. E dice vostede que si se pode explicar a cuestión da Xunta de Galicia. Claro
claro que se pode explicar extraordinariamente. Non confunda vostede o Fondo de Cooperación co Pacto Local ou coa financiación dos concellos. O que pasa que vostedes e o señor Aria tamén queren facer unha sinédoque, que é unha potente medida retórica, pero que non vale a política, non se pode tomar a parte por todo. O pacto local é moitísimo máis amplio. E mire, o que lle deben aos concellos de Galicia, a Xunta de Galicia, é unha aplicación moi especial do pacto local. Foi a Xunta de Galicia quen convirteu o pacto local nunha participación dos concellos no presuposto da propia Xunta. Foi a que permiteu que os fondos os cartos dese fondo de cooperación puderan ser utilizados con libertade polos propios concellos. Foi quen mantuvo esas subvencións e esas cantidades aínda nos tempos de crise. E como isto non é nada máis que unha parte das actividades da Xunta dentro do pacto local, oiga, a Xunta aos concellos non lle dedica únicamente o fondo de cooperación como van vostedes en exclusiva co plan único, senón moitas máis actividades que supoñen unha participación total de máis de 400 millóns de euros. Señor Arias, eu que quere que lle diga, fala vostede de que eu non teño nada que decir. Eu, escoitando a maneira da que vostedes abordan este tema do pacto local, os argumentos que poñen para a súa defensa, que eu lles podría preguntar, e cales son os que utilizan ustedes para os camiños, cales son os que utilizan para as subvencións, que incluso ben ves que hasta os propios sindicatos se queixan deso, cales son os que utilizan co personal, que hai moito mar de fondo coa colocación en puestos de responsabilidade, personalidades amigas. Pero eu lle diría aquilo que diría Groucho Marx, señor Arias, a veces es mejor estar callado y parecer tonto antes que hablar y justificar que la sospecha. Moitas gracias. Moitas gracias, senador. Para rematar o debate deste sétimo punto, ten a palabra don José María Arias por un minuto. Sí, sobrame tempo. A verdade é que vostede fala moito e nunca di nada, señor Bamonde, do asunto en cuestión. A verdade é que distrae verbalmente a calquera. Pero mire, a orden esta é real. E acórdase que del dito que dicía aguanta Luís, teñano presente, porque vostedes rozan o delito, non vostedes, perdón, pero mellor algún conselleiro ou algunhas empresas rozan. Pero é que isto é electivo. Con papeles na man. Unha cousa, mire, deberían tomar exemplo da Diputación. O plan único da Diputación ocupa un 4% do presuposto. Temos a rede máis importante de carreteras de España. Residencias o que temos. E facemos todo este diñeiro, vostede que a Diputación máis, mire, poñan algo. Deixen de explotar os concellos para facer política, donde lles cadre. Se pertenecen, díganlle vostede a Feijóo que unha maioría absoluta non lle a todo isto, porque algún día se acabará. E a desgracia deste país é que cada día, e cada ano, menos hasta quen traballa. Don José María, moitas gracias. Ben, rematado temos a votación. Votamos. Votos emitidos 25. Votos a favor 13, votos en contra 12, abstencións non hai, queda, por tanto, aprobada esta iniciativa. Pasamos agora ao punto número 8, que é unha moción do Grupo Provincial do BNG sobre a proposta do Goberno do Estado de establecer peaxes para as autovías galegas. Para expoñer esta iniciativa ten a palabra don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Ben, pois o Goberno español ven de facer pública a súa intención de implantar peaxes en todas as autovías. É un anuncio que está a xerar unha grande inquietude por todos os afectados, porque é un anuncio sumamente negativo. Porque este tería unhas consecuencias moi negativas para as clases populares e para os sectores productivos do noso país. Non hai que a nadie se lle escapa que somos un país periférico e, polo tanto, as vías de comunicación e os kilómetros que temos que facer para distribuir a nosa produción son máis que outros territorios
territorios que están noutra situación. O goberno español disfraza esta medida como unha medida verde, pois di que pretende desincentivar os movimentos en transporte que non sexa público, pero a que ninguén se escapa é que no noso país e na nosa provincia pois non hai alternativas de transporte público para poder evitar esas. Non temos un ferrocarril adaptado ás necesidades do século XXI e non hai ningunha outras vías que conecten os nosos territorios. Por lo tanto, o que se disfraza de verde no noso país é imposible outra alternativa. Como ben decía, para as persoas traballadoras é a que máis vai perxudicar porque o que pretenden é que só podan usar as vías de alta capacidade aqueles que teñan máis recursos e os servicios hai que pagalos con impostos, eso estamos todos de acordo, pero os impostos que son xustos son aqueles que se pagan en relación ao que gaña cada un. Por lo tanto, estes gravámenes directos o que fan é facer unha sociedade menos social e menos xusta. Decía antes o señor Bamonde, e supoño que sabía porque todo o mundo o sabe, que o Partido Popular xa propuxo tamén estas medidas e que creían que deberían entrar este ano. Pero eso non saca que a miña crítica ao actual goberno sea igual de dura, pero que sí é a típica actitude do PP, que cando goberna propón unha cousa e cando está na oposición pon outra. Igual de mala era a proposta do Partido Popular que é ahora deste, teóricamente, goberno máis progresista da historia, porque, volvo a decir, con isto o que estamos a facer é gravar as clases máis populares e cortar de forma moi clara a posibilidade de medrar das empresas situadas na provincia de Lugo. No caso de Lugo, hai que pôr de manifesto o enorme poiso que ten na rede de estradas estatais, que é máis que en calquera outra provincia do Estado. Por tanto, gravaría máis as veciñas e as veciñas de Lugo esta medida. Como decía antes, disfrazouse de verde unha medida que é gravar as clases populares, non deixarlle alternativa de circulación e, polo tanto, nós queremos amosar a nosa rotunda oposición a esta medida que supondría un retroceso para a nosa provincia, para o noso país e para as clases populares. E aí ve que non hai ningún tipo de sumisión, señor Bamonde. Que vostedes o quixeran facer mal non xustifica que o goberno de agora queira copiar o malo que propuxo o Partido Popular hai anos. Por lo tanto, igual de malo. E vostedes están en contra agora e supoño que tamén terán a liberdade e o poder criticar algo que, se non están de acordo agora, tampouco estarían nese proxecto do Partido Popular. Por lo tanto, o que pedimos é o apoio a esta moción porque, como ben decíamos, vai en contra das clases máis populares deste país, vai en contra especialmente da provincia de Lugo, que non ten outras alternativas para mover as súas mercancías e para desplazarse os seus veciños e, polo tanto, pedimos o apoio para unha medida a todas luces antisocial e que suporá un retroceso para a nosa provincia. Moitas gracias, señor Efraín. Agora, para fixar a posición do Grupo Popular, ten a palabra don Óscar Poi. Gracias, presidente. Permítame dar de la confianza, señor presidente, e rogarlle que intermedie no meu nome coa compañeira Pilar García Porto para que, como é xesto de boa vontade, non me cobre demasiado polos dereitos de autor e, sobre todo, polo tono con que emprega certa expresión que hemos escoitado todos a suízo, sen moita justificación, e que vendo a situación política xeral e atendendo ao tono da moción que se trae aquí o bloque, entendo que vou empregar con frecuencia no sucesivo, porque a verdade, señor Castro, a verdade é que menudo papelón, Debo dicir, señor Castro, que merece vostede unha medalla no pleno de hoxe. Estivo traballador, sen dúbida. Non se limitou vostede a facer un copia e pega do que presentaron no Parlamento de Galicia, senón que cando avisaron de que falaban vostedes do inexistente Ministerio de Fomento, fixo unha modificación do texto que registrou nesta Diputación, do por feito que co permiso necesario dos coroneles, claro. As prisas, señor Castro, non son boas. E xa o sei, xa o sei.
Teño o costume de pedirlle algo de axilidade no cumplimento das súas obrigas, sen moito éxito, que velaí temos as avarías da auga no Pazo, ou os pagos que non se fan na Copa Deputación de Fútbol, entre outras cousas, para amusar a súa dificultade co traballo, pero nin tanto nin tampouco. Que prisa tiña a señora Pontón por sair correndo a Madrid para facerse unha foto ca señora Lastra? Por que non negociaron cun chisco de entusiasmo o apoio do seu deputado en Cortes á investidura de don Pedro? Pode que se adicasen o tempo a defender os intereses dos galegos e non a deseñar ofensivas e asonadas varias, vostede non tería que estar hoxe dando a cara con esta iniciativa. Os galegos seguimos a agardar por esa Arcadia feliz na que ian convertir a nosa terra o pacto entre o Bloque, o PSOE e máis Unidas Podemos. Don Pedro e don Pablo, gracias ao señor Néstor Rego, ian solucionar o tema de Alcoa. Non sei se lle soa ese problemiña que temos ali pola Mariña. Con este tema, ou é que vostede tamén é un socialista de pacotilla, como lle dixeron a un compañeiro desta casa. Ian mellorar vostedes a atención aos dependentes, ian modernizar o ferrocarril, ian sanear as rías. Ian. Até ian a solucionar dos peaxes da AP9. Pero mentras vostedes dende o Bloque aseguraban que o señor Néstor Rego facía máis por Galicia que todos os demais deputados galegos xuntos, mentre seguimos agardando pola prometida rebaixa dos peaxes da AP9, ábrese a posibilidade de que paguemos novas peaxes polo uso dunhas vías que ata agora eran gratuitas. O Superman Rego, ese home barudo e viril que ia arranxar todos os problemas de Galicia coa súa acción de premer un botón e dar luz verde ao bipartito de esquerdas no goberno da nosa nación, o que acaudou non foi viaxar máis barato pola AP9, sen que poda ter vostede, señor Castro, que pagar peaxe por ir dende aquí a Nadela e coller camiño de Sarria. Menudo papelón, señor Castro. O do señor Rego tamén. E queda tamén, e que agardo que os compañeiros socialistas sintan que estamos a falar deles, o tema da famosa cogobernanza. Como fixeron vostedes para apoiar un goberno centralista e reacio a ter consideración ou mesmo a simplemente informar aos gobernos autonómicos dos seus plans? Porque en ningún dos encontros entre o Ministerio de Transportes e as comunidades autónomas lembraron anunciar esta intención que se motiva a súa moción, señor Castro. Non lle alporiza que o voto do seu deputado no Congreso da Nación serva para ter dormindo en Moncloa alguén que non amosa o máis mínimo respeto pola nosa terra e pola nosa xente? Son moitos os problemas que dependen do goberno que vostedes desexaban e que vostedes apoiaron, señor Castro, e que seguen a non ter solución. Son moitos aínda a ser máis, porque o goberno que vostedes desexaban en Madrid adícase a lanzar globos ondas e a artellar maniobras propagandistas en troques de consensuar, por exemplo, políticas que impulsen a recuperación económica. Que sacamos os galegos dise apoio que prestaron os señores don Pedro e don Pablo, a señora Pontón e o señor Rego, señor Castro? Mesmo sacamos os galegos en materia de mobilidade e transporte deste apoio? Mesmo que sacamos os lucenses en materia de mobilidade ou transporte deste apoio do seu partido? Aínda non temos rematada a autovía A54 entre Lugo e Santiago e xa estamos a falar de cobrar por empregala. A A6, na práctica, ten un carril practicable en algún tramo tan só, pero temos que plantearnos a posibilidade de pagar por ela. E aínda por riba, pode que rematemos por pagar de ir de Lugo a Outeiro de Rei. Un gran éxito do señor Rego. Que magnífica foto que conseguiu tirar Ana Pontón a carón de Adriana Lastra. Señor Castro, permítame que lle diga benvidos. Benvidos ao criterio do PP de Galicia. Benvidos á defensa dos intereses dos galegos. Benvidos ao rexeitamento do goberno que vostedes quixeron. Agora que atopen vostedes, que atopen vostedes, señor Castro, que a emenda que lles propoñemos, presentada por rexistro, non do xeito habitual, nos ofertos, ten un ánimo constructivo, señor Castro. Xa nas formas o pode ver. Sinceramente, pensamos soamente que é unha mellora do seu texto. Comprenderá que temos un pouquiño máis de experiencia na hora de posicionarnos en contra do goberno de don Pedro da que teñen vostedes. E por iso agardamos que non teña vostede na súa segunda turno de palabra inconvinte en amosar o seu apoio á nosa emenda e así todos podemos dicir que nesta Diputación, por unha vez, porque agardo que o titular do Progreso de mañá asuste o suficiente aos compañeiros do PSOE, todos estemos de acordo en defender os intereses dos galegos e dos lucenses por riba das cores políticas. Gracias. Moitas gracias, señor Poi. Don Efrén, ten o segundo turno. Perdón. Xa me saltaba o Grupo Socialista.
Así que van a escoitalo vostedes, tranquilos. Sabía que estaban vostedes moi contentos. Pero ahora vai nos ilustrar doña Pilar e xa verán vostedes como lles cambia a mentalidade. Bueno, señora Porto, ten un turno, o seu turno. Moitas gracias, señor presidente. Xa me gustaría ter a capacidade de cambiar a mentalidade os integrantes neste grupo do Partido Socialista, pero me temo que eso non vai haber nada novo. Igual que non vai haber nada novo no que estemos ante nós con esta moción, porque o certo é que o actual Ministerio de Transporte, Mobilidade e Axenda Urbana o que ven a facer é continuar nin máis nin menos que coa tramitación dun informe que iniciou o goberno de Rajoy. Polo tanto, non hai nada novo nesto. Isto ven de vello. O que sí que é certo é que o ministro Ábalos anunciou que para que isto se concrete terá que haber un consenso, xa que ata o momento non hai nada decidido e que o tema xera moitísimas dúbidas. Son declaracións públicas que están aí. Cando se colle, debese coller o todo e non a parte. Así que este non é un tema pechado, nin moito menos. Por certo, estas declaracións fixéronse ao mesmo tempo que se adiantaban as rebaixas propostas para as peaxes da AP9, que se espera que poidan entrar en vigor nun mes e pico, aproximadamente no mes de xullo. Polo tanto, o Goberno está cumplindo o prometido, está rebaixando as peaxes na AP9, unhas peaxes que, por certo, quen prolongou ata o ano 2048, que veremos se chegamos aló e o acordamos, foi o Goberno do Partido Popular. E digo eu que se o prolongou ata o ano 2048, me gustaría saber para que ou a cambio de que, me atrevo a decir. Miren, no seu momento, desde o goberno desta institución, e nomeadamente o seu presidente, xa amosou a preferencia polo mecanismo máis xusto de mantemento dos costes das infraestructuras, sobre todo por mecanismos que non carguen as rendas máis baixas. E o certo é que nós, como representantes desta provincia e dos seus veciños, e tamén como socialistas, por que non decilo, vamos sempre a defender os intereses da provincia, aqueles nos que creemos, e vamos a defender fórmulas xustas que non graven as rendas máis baixas, como as que temos aquí, na nosa provincia, entre outras, aquelas que producen as pensións, que, por certo, siguen sendo das máis baixas do territorio nacional, e que non supoñan, sobre todo, unha eiva para a nosa recuperación económica e o noso tecido productivo. E nós temos a capacidade de discrepar con o noso partido e temos a capacidade de priorizar os intereses dos veciños e veciñas desta provincia, cousa que vostedes nin fan nin demostran ter interés por facer. Así que nesta moción presentamos unha emenda que agardo o Bloque Nacionalista Galego acepte e nos apoiaremos esta moción se así é. Miren, hai regalos e herdanzas que ás veces veñen envenenados. E ese é o caso das infraestructuras, as peaxes da AP9, que son regalos, agasallos, que fixeron os gobernos de Rajoy e de Aznar, e que agora mesmo un goberno progresista está traballando non só para mellorar a rede de ferrocarril, sino tamén para axilizar infraestructuras que quedaron pendientes e para rebaixar as peaxes. Agora, o Partido Popular, como sempre, cambiará de dirección, porque isto fano habitualmente en función do vento que sopla, é dicir, o vento que sopla, se se goberna ou non se goberna, según en que administración. E a min aquí me parece que é oportuno lembrarlles que a idea de cobrar peaxes, como xa lles dixen, polas autovías, xurdiu en tempos do seu goberno, aínda que non lles guste escoitalo. E que, por certo, vostedes tiñan moito máis definida a idea, estaban moito máis seguros delas, e non lembramos que daquela os populares de Lugo, é dicir, os mesmos que hoxe temos aquí enfrente, protestaran nin tan siquiera se inquietaran. Tal vez isto foi porque a idea que xurdiu alá polo 2012 en tempos de Ana Pastor, esa ministra tan amiga, que tanto lles gusta, a que lle perdoan absolutamente todo, como foron o caso de paralizar o 50% dos investimentos do AVE, ou mesmo romper o contrato da Intermodal de Lugo, polo que houbo que indemnizar a empresa, vostedes a esa ministra non lle abriron a boca, nin se lles viu siquiera protestar ou levantar un dedo dentro da súa organización política para decir o que estaba acontecendo na provincia de Lugo e perxudicando os seus veciñas e veciñas. Onde estaban vostedes, os señores e as señoras do Partido Popular de Lugo,
naquel momento. Non teñen esa capacidade crítica dentro do seu partido e se a teñen prefieren non aplicala e agachar a orella. E dígolles máis recentemente, no ano 2018, no mes de febreiro, época na que era ministro Íñigo de la Serna, se contemplaban ata 3 supostos modelos de cobro. E daquelas, vostedes, no 2018, tampouco levantaron o dedo ni saíron a defender os intereses dos veciños e das veciñas de Lugo. Tampouco teño moi claro que van a facer hoxe, porque a verdade é que o señor Poi falounos de moitas cousas, pero non teño moi claro que falara desta moción. Pero, bueno, en todo caso, vostedes daquela non saliron a defender os intereses dos veciños e das veciñas de Lugo. En todo caso, supoño eu que co papelón que lle otorgaron hoxe ao señor Poi, despois de ser o seu goberno o que emprendeu este estudio, tamén hoxe no pleno, de antes non dixeron nada, ou dixeron digo e asentiron, hoxe irán aquí e sorprenderándos, dicindo Diego, porque é un ataque directo ao goberno do Estado. Moitas gracias. Moitas gracias. Don Efrén, segundo turno, 3 minutos. Grazas, señor presidente. Ben, señor Poi, non me sorprendeu o seu estilo, porque é reiterativo neste pleno, incluso as faltas de respeto trainas escritas, e as falacias e as tergiversacións, le a súa engolando a voz, le a súa retaíla, pero, como ben decía a señora Porto, preocupouse moito máis do papel do señor Néstor Rego, que moito lles preocupa, por certo, moito lles preocupa, e supoño que lles preocupa porque o que fai é defender os intereses de Galiza, e ademais, o BNG o que fixo foi firmar un pacto con as condicións que defendía os intereses de Galiza, e moi orgullosos que estamos deso. E seguiremos exixindo que se cumpla, e se non se cumple, que terá que dar explicaciones de que non cumple algo firmado. Pero, ademais, outra cousa moi importante que fixo o señor Néstor Rego e que está a facer o BNG e seguirá facendo no goberno nas Cortes de Madrid é evitar que haxa un goberno onde participen os fascistas. Vostedes lévanse moi ben con os fascismos, pero nós imos evitar, sempre que teñamos forza, que o fascismo entre nos gobernos democráticos. Por lo tanto, eu todo o meu apoio ao traballo do señor Néstor Rego e xa vexo que a vostedes lles preocupa moito e se lles preocupa é porque o está facendo moi ben. E, por tanto, eu volvolles a decir, facía antes o señor Bamonde, vostedes non falan das mociones, digan claramente se están a favor ou non das peaxes. Se o ECO estaban no ano 2012 cando propuxeron ese informe e agora non o están, pero díganlo claramente, porque o que sí que lles digo é que o BNG está en contra das peaxes, goberne quen goberne. Estábamos en contra daquelas e estábamos en contra agora. E iso é así de claro. Vostedes non sei se poden decir así de claro. Pero se están en contra de que se penalice a provincia de Lugo con unhas peaxes completamente antisociais e inxustas e que van evitar o desenrolo das nosas empresas, voten a favor desta moción. E non aproveiten para falar do señor Néstor Rego. O señor Néstor Rego ten unha folla de servicio impoluta en Madrid. E nunca votou en contra dos intereses dos galegos e das galegas, cousa que non poden decir todos os deputados do Partido Popular. Por lo tanto, é moi simple. Fale da moción, diga se están a favor ou en contra, ou se estaban no pasado e agora están en contra, pero diga claramente e únanse para parar este despropósito, porque é un despropósito. Propoñer que se paguen as autovías con peaxes directas para nós é un despropósito. E solamente teñen que decir se están a favor ou en contra deso, ou se lles parece ben, pero só se o aplica o Partido Popular. Moitas grazas, señor presidente. Moitas gracias, señor Castro. Señor Poi, segundo turno. Gracias. Señor Castro, eu queria empezar louvando o discurso moderno e progresista da señora Pilar García Porto, que reitera sempre, pase que pase, falemos do que falemos, que a dende logo sona moito máis moderno, ainda que xa leve o goberno da esquerda, que ise lembranza do fascismo que ten vostede que facer cada vez que fala, porque argumentos non ten. Claro que o señor Néstor Rego ten unha folla impoluta de servizos, por suposto que a ten, si como non fai gran cousa por Galicia, pois é imposible que a manche con algunha cousa ou algunha posibilidade de mellora. Di o PSOE que han poñerse en contra de medidas que gravan excesivamente as clases populares.
Dona Pilar, pois mira que non leva vostede tempo perdido neste asunto, pois entre a subida do diésel, as bebidas, a luz eléctrica, anda que non hai cousas na que podía terse vostede posicionado neso e non lle escoitamos ren. Señor Castro, vostedes teñen sempre a pel moi fina. Todo lles molesta, todo lles proe, todo é unha cousa ofensiva para vostedes. Pero, home, por que non adica menos tempo a inventarse supostos agravios e decide, por exemplo, deixar de dicir parvadas, como a parvada que ven de dicir que non sabe o noso posicionamento cando nós presentámolo por escrito e por rexistro, ou é que nin siquiera lee as cousas que lle chegan. Porque aí quen claramente o asunto é unha postura moito máis clara, dende logo que a súa, e moito máis que a do Partido Socialista, e tamén moito máis completa. Por que non se molestou en leela? Por que non se molestou en argumentar a prol ou en contra da mesma? Non o sei, pero o que sí que é inaceptable é que tendo o Partido Popular presentado unha enmenda por rexistro e por escrito, polo tanto, vostede diga que descoñece a nosa postura sobre este tema. Vostede mentiu agora mesmo e agardo que no derradeiro turno de palabra teña ben desculparse ou polo menos recoñecer que non sabe saírse do guión e sempre ten que dicir a todo que non. Gracias. Moitas gracias, señor Poi. Ten agora a palabra para o segundo turno doña Pilar García Porto. Ben, gracias de novo. A verdade que, como a quen escoita, unha voz celestial, unha auténtica sublimación literaria, as intervencións do señor Poi. Eu o único que lle quero decir ao señor Poi é que dentro do noso partido, os socialistas de Lugo, ao igual que o resto de integrantes desta forza política, sempre nos sentimos útiles axudando a xente cando o necesita, porque consideramos que iso nunca é perder o tempo. Vostede ao mellor sí, nós non. Mire, o certo é que o Partido Popular non se sinte nunca culpable de nada. É verdade, sobre todo cando pasan a oposición e empezan a ver as evidencias de cando un gobernou. E é certo que non se equivoca quen non fai nada, pero certo é tamén que vostedes toman medidas e realizan determinadas accións que teñen consecuencias, señor Poi. E ese estudio empezaron vostedes. E iso é algo innegable, porque existe, porque está aí e non é cuestionable. É verídico, é real, existe. Eu non digo se a culpa é súa ou non, vostedes saberán valoralo. Eu, na miña opinión, o teño claro. Pero, cando se goberna e se toman decisións e se fan cousas, hai que ter a gallardía e a valentía suficiente de defendelas cando se pasa a oposición. E vostedes non poden presumir deso. Vostedes aquí din unha cousa e, cando cambian de posición, son capaces de dicir a contraria. E mesmo intentar convencer de que defenden os mesmos intereses. Pero non cola, señor Poi, non cola. Sentindo moito, eu teño tamén que dicirlles que seguramente as deficiencias que ten a rede de estradas de alta capacidade no territorio nacional non será cousa do último ano e medio. Digo eu que algo terían que ver nese mantemento os anos anteriores nos que tamén gobernaba o Partido Popular. Seguramente por eso, e porque non se vían con capacidade suficiente para facer os arranxos necesarios para poñela en condicións óptimas de uso, fixeron ese informe. Pero colleunos por sorpresa unha cita electoral que lles fixo perder o goberno. Miren, eu remato xa defendendo, como sempre, os intereses desta provincia en nome deste grupo e poñéndolle un programiña para os seus deberes propios dentro do seu partido. Se queren de verdade favorecer o territorio rural e a mobilidade deste país, cando teñan oportunidade, non ten por que ser hoxe nin mañá, planteenlle ao presidente da Xunta que reforce os servizos de transporte público neste país. Porque para acudir ao ULA dende un concello como no que eu vivo, non temos autobús. Para acudir ao ULA con pensións mínimas, a xente paga ata 50 euros para asistir ao ULA a unha consulta médica. E temos unhos taxistas solidarios que son capaces de esperalos. Do contrario, pagarían 50 por vir e 50 por ir. Esa é a situación desta Galicia rural. E a vostede lle encomendo que lle traslade ao presidente Feijóo. Moitas gracias. Gracias, señora Porto. E xa para pechar o debate, ten un turno de peche
Don Efrén, por un tempo dun minuto. Grazas, señor presidente. Ben, eu para pechar con este minuto último quero centrar a moción, que se falou de moitas cousas, e poñer nun mapa que deixa ben as claras como está artellada a provincia de Lugo por algunhas das autovías que xa están construídas e outras que son eterna promesa dos gobernos de Madrid, e o que deixa ben claro é que non hai outra alternativa, que o que con esta medida sería máis que perxudicial para todas as veciñas e veciños da provincia de Lugo e máis que perxudicial para todos aqueles sectores productivos, porque é da única forma que a provincia de Lugo está artellada e, como decíamos no desenrolo do debate, é unha medida especialmente gravosa para as clases populares, porque fora deste mapa de autovías e futuras autovías o que hai é un tren moi anticuado e ningunha outra alternativa de movimento no transporte público. Polo tanto, é vital opoñernos a esta medida do Goberno do Estado e defender os intereses dos veciños de Lugo. Gracias. Moitas grazas. Moitas gracias. Don Efrén, sometemos... Bueno, non sei se me dice, señor Efrén, se acepta ou non acepta as emendas. Aceptamos a do Partido Socialista e rechazamos a do Partido Popular. Moi ben. Entonces, rematou o debate. Pero señor Poi, despois de debatir, se non quixo explicar xa que non ten por que explicarlo ou porque non merece a pena explicarlo, según el. Se quixera xa o faría, non o fixo, acabou o debate, votamos a iniciativa. Por tanto, votaríamos a proposta do BNG coa inclusión da emenda que fixo o Partido Socialista e rexeitada a do Partido Popular. Por tanto, comenzamos a votación. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 25, en contra non hai, abstencións tampouco, queda aprobada por unanimidade esta iniciativa. Pasamos ao punto número 9, que tamén é unha moción do Grupo Provincial do BNG. Por favor. Esta provincia no rural. De feito, esta vicepresidencia, a vicepresidencia desta Diputación, recibía hai uns días unha carta dun veciño dunha parroquia desta provincia donde nos contaba donde unha familia de 3 membros, os pais e un fillo, a nai é mestra e o fillo cursaba un curso de ESO, pois tiñan que unha teletraballar e outro asistir ás clases vía telemática ou facer traballos presenciais e donde os servicios de internet actuais que poden recibir nesa parroquia eralles prácticamente imposible facelo a vez e tiñanse que turnar, incluso dependendo do día e das condicións climatolóxicas, nin siquiera por turnos se podían facer. Trataban de solucionar o problema falando con a compañía proveedora dos servizos e o que les transmitía é que era imposible porque había falta de cobertura 5G e moi pouca cobertura 4G e incluso moi leve a cobertura no 3G. Esta carta o que ven é de pôr de manifesto a realidade de moitos veciños e veciñas que viven no rural e que teñen que lidiar con a dificultade que isto supón, porque hoxe en día estar conectados digitalmente é unha exixencia desta sociedade, non só é unha ventaxe, senón que é unha exixencia para desenrolarnos socialmente, incluso unha obrigación para o traballo ou para os estudos. Polo tanto, nos creemos que agora, con os fondos da Unión Europea e que poden vir, é o momento de solucionar esta fenda tecnolóxica que a Unión Europea falase da Digital Transformation, pero que ven a ser que vai destinar 9.200 millóns de euros en este tipo de inversións para mellorar as coberturas e as conexións en entidades pequenas. Está claro, como ben poñía de manifesto esta carta, que é vital para vivir. Ademais, olvideime dun punto importante que tamén resaltaba nesta carta e falamos na moción, incluso na carta fala dun coste superior, non só é que non teñan un servicio bo no
rural, senón que teñen un precio casi multiplicado por 4 do que poden ter calquer cidadán que viva nunha cidade ou nunha vila. Nos na moción falamos dun custe de 76 euros o mes, pero a carta incluso creo que falaba duns 85 euros o mes por un servicio moi deficitario. Polo tanto, creo que é vital para o desenrolo do noso rural que se aproveiten estes fondos da Unión Europea, que a Xunta de Galicia establezca mecanismos para que exista unha cobertura TDT móvil en toda a provincia e que aproveite eses fondos que chegarán da Unión Europea e que negocie tamén co Ministerio da Cultura que o segundo piar, que é a PAC, que haxa unha dotación orzamentaria para loitar contra esta fenda digital que, como ben decía na miña exposición, é vital para que as veciñas e veciños do rural podan vivir e traballar e desenrolarse socialmente nese medio. Moitas grazas, señor presidente. Moitas gracias, don Efrén. E para expoñer a posición do Grupo Socialista ten a palabra don Pablo Rivera. Bueno, moi boas tardes de novo. Efectivamente, o Grupo Provincial Socialista se vai a sumar a esta moción e vai a facer por algo que levamos defendindo do principio deste pleno e do principio deste mandato, non, que é a defensa do rural. Evidentemente, a digitalización, neste caso, como consecuencia da pandemia, se ten convertido nun elemento clave e crucial, non? É moito máis para o medio rural, non? É certo que tamén puxo de manifesto moitas das eivas que hai no rural, especialmente das provincias de Lugo e de Ourense, non? Eso tal vez porque alguén non ten feito o seu traballo cando correspondía. Claro, falamos reiteradamente de tema de competencias, pero a competencia no despregamento de banda ancha, de 5G, de cualquier cuestión que está vinculada á tecnoloxía, creo que é bastante patente, xa non digo a Xunta concretamente, pero tamén a través da Axencia Galega de Modernización Tecnolóxica da propia Xunta de Galicia, que é a que ten que asumir ese despregue. E coincidiremos nunha cousa, que é un problema gravísimo, porque normalmente asociamos o tema da falta de cobertura ou da falta de internet con concellos que están na montaña, pero eso non é así, non temos que irnos máis que algunha parroquia de Lugo, incluso nalgúnas zonas da propia cidade de Lugo, temos unha cobertura deficiente, non? Iso que algo non se está facendo ben, porque lembrolles que a Axencia de Modernización de Galicia, da Xunta de Galicia, a Antega, tiña un plan estratégico precisamente para o despregamento de banda ancha 2014-2020. Cuestión que, a pesar de que digan que o 90% da poboación ten acceso a banda ancha, hai que lembrar a Antega que a banda longa é un dereito universal recoñecido por a Comisión Europea, por a Unión Europea, e, polo tanto, teñen os mesmos dereitos aqueles núcleos nos que só residan 20 persoas que un núcleo que este poboado en calquera cidade. É unha das cousas que nós defendemos claramente é ese equilibrio de dereitos, de respeto a xente que está no rural, porque sin este tipo de oportunidades ten máis dificultade de acceder aos mesmos obxectivos que alguén que vive nunha cidade. Eso é o que consideramos que non debe de ser e non pode de ser. Así que eu creo que se ten que facer un esforzo máis incipiente neste caso, non só son as infraestructuras físicas, senón as infraestructuras virtuais, que a curto prazo nos van a dar acceso a unha maior innovación, vanlle permitir que unha explotación este controlada en remoto ou van a poder permitir que calquer persoa que con isto da pandemia se veu a fincar o rural, unha das principais cousas que miran para poder vir dende a cidade o rural, que é algo, neste caso, positivo, é a conectividade a internet. E se vemos o mapa de coberturas desta provincia, vemos que hai bastantes zonas de sombra. Entón, creo que se leva moito tempo traballando, pero a eficacia dese traballo e o investimento non é proporcional cos resultados colleitados. Entón, creo que isto é facilmente acreditable, insisto, non fai falta irse a un concello moi lonxe, senón que o temos aquí ao lado. E creo que é unha das liñas importantes nas que se debe de traballar, porque ao final estamos falando de dotar de servicios ao rural, que é o que está no trasfondo de moitos dos debates que hoxe se están facendo aquí. Falaban vostede, o señor Poi, do tema das autovías e das autopistas, pero as autopistas que a peaxe máis cara son as da Xunta de Galicia. Entón, ao fin e ao cabo, estamos tratando de apostar por o rural, pero facemos o contrario. O sea, botamos a pelota aos demais.
Entonces, bueno, pois isto é un pouco a postura do Partido Popular. Queremos o rural, queremos apoiar o rural. A anterior legislatura do señor Feijóo era a legislatura do rural, esta ainda non a bautizou, ao mellor quere bautizala como a legislatura das aldeas modelo, non o sei, non o teño claro de todo, pero que non podemos, e creo que neso debemos estar todos na mesma liña, é cercenar dereitos e servicios públicos de calidade os sitios máis pequenos. Teñen o mesmo dereito que calquera que vive nunha cidade de poder disfrutar desos servicios. Cando fago de servicios públicos, saben perfectamente a que me estou referindo. Os centros de saúde, incluso se podría facer outro tipo de actuacións que favorecesen que a xente fixase poboación no rural. E creo que, bueno, esta moción está nesta liña. É certo que, segundo a Lei de Telecomunicacións, o Estado tamén ten que aportar. Xa o fai, o leva facendo. Vostedes aquí propoñen, vin aí que hai unha emenda do Partido Popular, que sea o Goberno do Estado o que afronte estas cuestións de digitalización, porque xa o fai. O problema é que lle transfiren os cartos e non sabemos que pasa con eso. Dos 400 e pico millóns que transferiu, non sabemos a donde van. Non sabemos a donde van. Porque moito a avalar, pero se eu non podo conectarme ou ver as notas do meu fillo desde o sitio onde vivo, de pouco me sirve o avalar. E todos esos portátiles dos que presumo o señor Feijóo, que me parece moi ben, e todas esas modems 4G ou 5G que lles entregou, que non tiña capacidade para facelo, veñen provisionados de fondos do Estado, concretamente de Red.es, que depende do Ministerio de Economía. Así que, bueno, eu creo que este traballo é importante. A digitalización é o presente, é fundamental para o desenvolvemento dos concellos pequenos, dos concellos rurais, e, sobre todo, para afondar en que esa fenda digital que a veces se produce, pois se reduzca, non? E nos vamos a estar un pouco con calquer cuestión que afonde nos servicios públicos para o rural, dende logo. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Rivera. E agora, para fixar a posición do Grupo Popular, ten a palabra don Francisco Balado. Bon día a todos e todas, señor presidente, señores deputados e deputadas, gracias a todos. Bueno, ven sendo habitual nos plenos desta institución que as formacións políticas que acompañan ao goberno acostumbran a presentar mocións que conteñen medidas que non son competencia do destinatario ao que se dirixen. E poño como exemplo esta, é dicir, actuacións que serían competencia do Goberno Central teñen como destinatario directo a Xunta de Galicia, e non precisamente porque ustedes se equivoquen, senón porque dende o Goberno da institución preténdese facer unha oposición mendaz á Xunta de Galicia de xeito reiterativo, sendo, como dixen antes, esta unha desas mocións que sirven de exemplo. O certo é que a exposición de motivos da moción do BNG é correcta, é dicir, aínda que con matices coincidimos en que Galicia precisa da digitalización das zonas rurais, moito máis que outras rexións, porque ten unha poboación moi dispersa, sendo unha das comunidades autónomas con máis núcleos de poboación, coincidimos con vostedes tamén en que hai diferenzas xeográficas e orográficas importantes, e tamén con que precisamos unha cobertura total no noso rural. Din vostedes tamén que esta fenda se agravou como consecuencia da pandemia. É certo que se puxo de manifesto, sobre todo no ámbito educativo, cando o alumnado quería non teletraballar, senón estudiar, asistir ás clases virtuais e non podía. E tamén xente que vivindo no rural e traballando na cidade quería teletraballar e non podía, ou viceversa, xente das cidades que quería vir ao rural porque tiña segunda vivenda e non podía teletraballar. Non obstante, chama a atención que se esquezan vostedes das explotacións gandeiras. Nótase que non están moito en contacto co medio rural. E digo isto porque a prioridade, sobre todo para aqueles alcaldes que gobernamos nas zonas rurales, non é que os outros non teñan dereito, pero quen máis nos pide unha alta velocidade e o 5G e, sobre todo, unha boa cobertura, non son os casos que vostedes enumeraron. Quen son? Seguro que o señor José María Arias me entende como titular tamén dunha explotación. Moitas explotacións do rural precisan ter unha cobertura maior para moitos trámites que realizan, solicitudes de cambio de cultivo, por exemplo, asignaturas con certificado digital para facer solicitudes relacionadas coa PAC, etc. É dicir, a provincia de Lugo conta con máis de 13.000 explotacións gandeiras. É dicir, desas 13.000 explotacións, moitas delas precisan unha alta velocidade en internet
en moita maior medida do que vostedes creen. De feito, vostedes nin as enumeraron como se non existiran. Entón, eu creo que é certo que se precisa para a xente que queira teletraballar, pero son moi poucos casos a xente que quere teletraballar no rural en comparación coas explotacións que hai. E non de a cabeza, señor Rivera. Estoulle dicindo, hai 13.000 explotacións gandeiras na nosa provincia de Lugo. Por lo tanto, sabemos que hai moitas explotacións que precisan internet en maior medida do que vostedes enumeraron. Pero volvendo ao principio da nosa exposición, temos que reiterarlles que, como vostedes ben saben, notase que o señor Rivera non estudiou o organigrama de competencias do Estado e o das comunidades autónomas. Como vostedes ben saben, a competencia en materia de telecomunicacións é do Goberno Central, non da Xunta de Galicia. É dicir, hai un Ministerio de Asuntos Económicos e Transformación Digital, señor Rivera. Hai unha Secretaría de Estado de Telecomunicaciones e Transformación Digital. Ten en Lugo unha xefatura territorial de comunicacións no mesmo edificio da Confederación Hidrográfica do Miño-Sil, polo tanto, na planta baixa. Entón, non veña vostede dicindo que a competencia é da Xunta, porque quen distribúe e dispón dos fondos europeos para o financiamento non é a Xunta de Galicia, é o Estado, señor Rivera. O Estado é quen distribúe eses fondos, polo tanto, é quen decide sobre os plans de banda ancha que incrementan a cobertura. Como decimos, o Goberno do Estado, non a Xunta de Galicia. Solamente dende a aprobación do Real Decreto 462/2015, aprobado polo Goberno Central, as autonomías poden realizar algunhas actuacións complementarias. Algunhas, señor Rivera. Algunhas non quere dicir que lles traslade vostede ás autonomías en virtude da normativa a exixencia de estender internet en todo o rural. Algunhas competencias, pero previamente necesitan autorización estatal. Por lo tanto, contrariamente ao que vostedes manifestan, os obxectivos establecidos por Europa no ámbito da cobertura de redes foron asumidos polo Estado, non pola Xunta de Galicia. O que se coñece como Plan Especial de Banda Ancha é algo que desenvolve o Estado, non é algo que desenvolva a autonomía. E para iso, os PEBA, coñecidos así, contan a nivel estatal cun orzamento de 4.300 millóns de euros procedentes da Unión Europea para este fin. Por lo tanto, reiteramos que a Xunta de Galicia non ten as competencias que vostede manifesta. E como o resto de autonomías, só poden facer algunhas actuacións complementarias. E xa para rematar, dicirlles que quen establece as zonas de actuación nos distintos ámbitos xeográficos é o Goberno Central, non as comunidades autónomas, ou que se definen como zonas blancas e zonas grises no ámbito da extensión da cobertura digital, son competencia estatal, non competencia autonómica. Nada máis esta primeira intervención. Moitas gracias, señor Balado. Don Efrén, segundo turno. Grazas. Ben, señor Balado, vostede decía que nos olvidábamos das explotacións gandeiras. Eu centrei a miña exposición non a casística real, porque nos chegou por rexistro a carta dun veciño e era unha real. O que fixen é trasladar o que el nos trasladou e é unha experiencia real e o certo é que hai moitos casos así no rural, non só hai explotacións gandeiras, pero nós, na nosa moción, falamos de establecer negocios e que podan distribuir a súa produción. Entendo eu que as explotacións gandeiras son negocios e que distribuyen a súa produción. Entendo eu, o mellor vostede cree que son outra cousa, pero para nós son un sector productivo e, polo tanto, non nos olvidamos, como nunca o fixo o BNG, das explotacións gandeiras. Evidentemente, son un motor e a clave da economía rural, pero hai outras realidades que tamén nos sumamos e que neste pleno estuveron en primeira liña porque lle decía, porque nos chegou dun veciño a súa experiencia en primeira persona do que era tratar de vivir no rural e como tiñan esas dificultades o rapaz para poder asistir ás clases online e a mai do pequeno para poder teletraballar. Despois tamén, a mí, o que me fai un pouco de gracia a súa doble vara de medir, porque a Xunta de Galiza para repartir competencias impropias hacia as diputacións, concellos ou todo aquel que queira acollelas, eso aquí é todo moi flexible. Agora, se falamos de vertebrar digitalmente Galiza, a Xunta parece que pasaba por ali.
Home, evidentemente o Estado ten competencias, pero evidentemente a Xunta tamén os ten. E ten unha empresa pública que incluso se adica a eso. Por lo tanto, o que lle pedimos é que aproveite os fondos da Unión Europea, que é unha das líneas básicas que desenrolou a Unión Europea e para que di que hai que gastalos, é para rachar esa fenda digital. E, de feito, é moi importante para todo o país, pero se vemos os mapas e os datos que hai, donde máis zonas brancas ou grises sin cobertura é na provincia de Lugo. Se xa Galiza ten moitos problemas, a provincia de Lugo somos especialmente afectados para isto. O interior da provincia de Lugo ten moitas dificultades e todos conocemos a veciños que sufren desto. Por lo tanto, máis alá dese debate competencial que só o collen cando queren, o que pedimos é que os fondos da Unión Europea parte vayan para eso, porque ademais é o que pide a Unión Europea. E se o recibe a Xunta de Galicia terá que dedicar parte a eso. E no Estado pediremoslle que faga tamén o seu traballo, pero vostedes só lles vale o debate competencial cando non queren asumir nada. Nin teñen que atender os maiores da provincia, nin teñen que levar internet ao rural, nin teñen que facer nada. Home, pois eso non lle compramos. Gracias, señor. Moitas gracias, don Efrén. Señor Rivera. A min encántame cando levan o tema, despois falan das competencias, que non sempre estamos facendo debates competenciais, non sei o que está facendo o señor Balado, máis con debate competencial, pero cando o señor Feijóo presenta bombo platillo a Axenda Digital de Galicia, fala desta axenda como unha estrategia coordinada e aliñada cas estrategias de ámbito nacional e europeo. Efectivamente, que quen pinta esas zonas que vostede di é o Estado, pero quen ten que despregar a rede é a Antega. É a Antega. É a Antega. Entón, eu voulle poñer un exemplo que vostede obviou probablemente. Ou dous exemplos. Eu tamén creo, no mellor non moi ben, pero falei de explotacións gandeiras. Claro que son importantes. Pero mellor agora as explotacións gandeiras tamén teñen que tirar de máis ancho de banda porque vostedes se encargaron de desmantelar as oficinas de extensión agraria, que era unha cobertura que lle daban os nosos gandeiros e que agora non existe. Entón, hai pouco tempo, a propia Antega, despois dígame a ver quen é o que ten competencias, porque a mí non me queda claro, saca a posibilidade junto ca FEGAN de facer un convenio cos concellos, é dicir, o concello ten que poñer o terreno, ten que facer a cometida, e a Antega pois, poñía antena. Pero vamos a ver, se a Antega é a que pon as antenas para mellorar a cobertura móvil ou o 5G, de quen é a competencia? Pero se no fondo é igual, o caso é solucionar o problema, que é o que lle estamos planteando aquí. Evidentemente, o dixo vostede, a financiación parte do Estado, como partiu esa financiación para subvencionar moitos desos ordenadores portátiles, moitas desas conexións en 5G que lle subvencionou o señor Feijóo e anunciou a bombo e platillo. O problema ocupallou outra vez despistado. E para mí, sinceramente, non sei para vostede, as explotacións gandeiras son moi importantes, pero igual de importantes que calquera neno do rural que non pode clase, non ten conexión para recibir clase. Igual que calquer persona do rural que ao mellor non ten traballo no rural e ten que ir á cidade a traballar. Para min son igual de importantes todos, sean máis ou sean menos. Que hai que garantirlle a todos? Sí, pero que en quen lle ten que garantir está clarísimo. Está clarísimo. Esas zonas de sombra, claro que as pinto o Estado, pero para que vostedes asuman algunha responsabilidade. O que non se pode, señor Balado, é asumir a responsabilidade cando me apetece ou cando me interesa e deixar de asumila cando non me apetece. Que é o que fan vostedes, por exemplo, tuve un exemplo, cas residencias da Diputación. Entón, se ao final nós o que queremos é apoiar o rural, home, en lugar de entrar en competencias así, quen é a competencia tal, o que hai que fazer é solucionar o problema. E se en algunha parroquia de Lugo non hai competencia, pois, digamos, non hai cobertura, pois habrá que poñer unha antena, a Antega terá que dar as facilidades do mundo para mellorar esa cobertura. O que é tercermundista é que a día de hoxe, eu, porque a Xunta non se comprometa ou porque siga condenando os lucenses da provincia, vai unha parroquia aquí ao lado de Lugo, a Santa María da Alta, e non teña cobertura. Eso é inadmisible. É inadmisible. Entón, bueno, pois eu creo que hai que poñer son os mimbres para que eso sucede, porque a financiación xa lla pon o Estado. Gracias, señor Rivera. Segundo turno para o señor Balado. Ben, nada, simplemente para reiterarlle, o señor Rivera discute e debate, pero non lee o BOE. Entón, o que ten que facer é primeiro ler o BOE e despois debatirá, porque ao mellor está debatindo algo confuso e algo equivocado. Hai poucos días que se publicou no BOE a extensión da cobertura de rede nas zonas, en algunhas zonas, no que se coñecen como as zonas blancas, zonas grises, etc. Quen decide se se pon
o 5G na Fonsagrada, no Caurel ou na Ribeira de Piquín non é nin a Mantega nin a Xunta de Galicia, é o Estado. Así se publicou no Boletín Oficial do Estado. Pero, bueno, usted siga discutindo o que queira discutir, porque o que está escrito xa está escrito, e así saliu publicado no Boletín Oficial do Estado. E respecto á moción, bueno, queixanse aquí do debate competencial por parte do BNG. Hombre, os seus compañeiros do BNG do Parlamento Galego aceptaron a emenda, precisamente, sobre a mesma moción, que, dito sexa de paso, esta moción, antes de vir aquí, no mes de decembro, foi ao Parlamento Galego, onde a presentou o Bloque Nacionalista Galego. Por lo tanto, aceptaron a emenda co texto que efectivamente nos propoñemos. Por que motivo aceptaron a emenda no sentido de instar a Xunta de Galicia para que se dirixira ao Goberno do Estado? Por que, señor Castro? Porque saben perfectamente que o competente é o Goberno do Estado. O que pasa que ustedes veñen aquí a marear a perdiz. É dicir, dependendo de onde seña a institución ou dependendo de onde seña o debate, utilizan a moción dunha maneira ou doutra. Donde interesa, aceptan a emenda, e onde non interesa, se queren un titular distinto, non aceptan a emenda. Pero, bueno, eu creo que a exposición de motivos está clara, nós xa lles dixemos que estábamos de acordo con vostedes, salvo algunhas cuestións que tampouco pasa nada porque se teñan omitido, que simplemente para iso estamos, para debatir. Estamos de acordo coa exposición de motivos, pero teñen que entender que non podemos estar de acordo co destinatario, porque volvemos ao de antes, é dicir, dirixirse á Xunta de Galicia para que establezca, determine que zonas van ter cobertura ou non, cando isto é unha competencia do Estado. Pois mire usted, eu non sei se ustedes queren traballar de balde ou non, pero, dende logo, nós non queremos. E por iso presentamos esta emenda, entendemos que non é necesario volver a reproducila, porque está clara, todos os grupos políticos teñen copia dela, e nada máis, se a queren aceptar ben e se non, non pasou nada. Moitas gracias e bon día. Moitas gracias, señor Balado. E xa ten o turno de peche, señor Castro, un minuto. Grazas, señor presidente. Ben, eu creo que é unha proposta ben interesante e casi que necesaria para fixar a aprobación no rural. É unha das cousas que incluso avanzamos cara que casi sea tan importante ou máis importante que os medios de comunicación terrestre. Os medios de comunicación digital están nas nosas vidas e para facerse obrigatorios, máis que imprescindibles. Por lo tanto, rachar esa fenda digital no rural ten que ser clave na acción de calquer goberno e nos creemos que a Xunta de Galicia ten que poñer todos os seus medios para facelo e incluso falando con algunha pequena empresa de telecomunicacións que loita e compite contra eses grandes monopolios, falaba como a Xunta de Galicia traballaba na colocación de antenas de man das grandes empresas, pero que non atendía a esas pequenas empresas que moitas veces propoñen saídas para as zonas grises ou brancas fora de cobertura. Por lo tanto, pedimos o apoio para esta moción. Moitas gracias. Entón, entendo que Fren antes de someter a votación que non acepta a emenda do Grupo Popular, por lo tanto, sometemos a iniciativa tal como está planteada. Así que rematamos o debate e votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 13, en contra 0, abstencións 12. Queda, por lo tanto, aprobada esta iniciativa do BNG. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o punto número 10, unha moción do Grupo Provincial do Partido Popular para instar ao Goberno da Diputación a deseñar e executar un plan para a creación de solo industrial da provincia. Esta iniciativa vai a expoñer don José Antonio García. Ten un tempo de 6 minutos. Moitas gracias, señor presidente. Bos días a todos. Bueno, esta moción, na que basicamente o que pide este grupo provincial é deseñar e executar un plan para a creación do solo industrial na provincia, é unha moción que tenta dar solución á parálise absoluta e á absoluta incapacidade do Goberno da Deputación para dar solución aos pequenos concellos desta provincia que tiñan
algún tipo de convenio en distintos estados de tramitación para contar cuns metros cuadrados, cun pequeno solo industrial que permitira aos seus veciños e a xente que así o desexara implantar, na maioría dos casos, unha pequena empresa nese rural da provincia que, en teoría, todos defendemos e que na práctica está abandonado por esta corporación. Nós creemos que se hai algo que define a imaxe deste goberno actual, do señor Tomé como presidente, é aquela imaxe ca que se iniciou esta legislatura. Estamos xusto hoxe na metade da mesma, 2 anos despois. Aquel abrazo entre o señor presidente e a señora vicepresidenta da Diputación, na cal sellaban aquel acordo para sentarse no goberno da Diputación e decir que, entre os acordos tomados, un dos máis importantes que tomaban era a decisión de extinguir a empresa pública 100% desta Diputación, que era a Suplusa. O certo é que Suplusa convertiuse nun estigma para vostedes, non por a xestión durante 20 anos da propia empresa pública, que creemos que foi modélica e así a defenderon vostedes en sucesivos gobernos, tanto do Partido Socialista como do BNG durante anos. Sin embargo, as súas liortas internas na anterior legislatura, no anterior mandato, cos seus enfrentamentos co deputado non adscrito, anterior voceiro durante moitos anos do Partido Socialista nesta provincia, levou a arrastrar ese debate personalista, partidista e interno do Partido Socialista a Suplusa por diante. O certo é que xustificaron a extinción de Suplusa en aquel momento con varias cuestións que, pasado o tempo, non deixa de ser realmente certo decepcionantes. Dixeron que xa eso supoñía para esta Diputación un adelgazamento dos custes de funcionamento, de xestión desta Diputación, o cal é absolutamente falso. Pasado os meses é comprobado os propios custos que ten esta Diputación e os incrementos de gastos continuos que están a facer vostedes como goberno. Dixeron que era unha ferramenta que xa non era útil, que o máis áxil era a xestión directa da Diputación. Bueno, non sabemos se é o máis áxil, pero o que sí que sabemos é que non existe ningún tipo de xestión. E os concellos nesta provincia síntense abandonados. Se Suplusa facía tres funcións básicas, tres funcións fundamentales, poderíamos hoxe, e nunca mellor que hoxe, pois analizar como están, despois desa extinción, esas tres funcións. Suplusa mantiña as zonas verdes desta provincia e vostedes eliminaron o que chamaban chiringuito de Suplusa a unha empresa pública e o que fixeron foi contratar esa mesma labor, pero por o doble de precio a outro chiringuito, porque non deixa de ser unha empresa pública, que é a empresa pública Traxa, por o cual, primer fallo, non adelgazaron, engordaron esta Diputación. O segundo era a xestión da construción dos centros de atención aos maiores e a súa xestión. Xa vemos o que están facendo despois da súa xestión da desaparición de Suplusa, intentar desfacerse delas, xa non lles interesa esa xestión, e hoxe mesmo acabamos de ver abrallados como queren as derivar a Xunta de Galicia, esa institución que tan mal trata os nosos maiores, que a señora vicepresidente incluso dixo que este partido non quería tratar en dignidade os maiores desta provincia, o cual, aparte de ser vergonzoso, non merece máis crédito que as súas propias palabras. O sea que mantemento de zonas verdes cada vez máis caro e cada vez máis privatizado. Centro de atención aos maiores, residencias desta provincia abandonadas, non se vai facer ningunha máis, e a súa xestión agora queremos que a leve a Xunta de Galicia, esa administración que a leva tan mal. E por último queda os polígonos industriales, os convenios dos pequenos concellos desta provincia. Se para algo servira ou sirve esta Diputación, en teoría é para axudar os concellos máis pequenos, os concellos rurais que nesta provincia son a gran maioría. Como lles pensan decir vostedes, por exemplo, a un empresario en Tria Castela que quere construir unha pequena nave e con ela unha pequena empresa que pode chegar ata 20 traballadores? Saben o que supón eso para Tria Castela? Pois non atopan ningún tipo de resposta en Lugo, porque non existe Suplusa e a Diputación, nadie sabe nin quen leva a xestión dos polígonos industriales. En Río Torto, que despois de moitos anos xestionando o seu solo industrial, o alcalde está desesperado porque ten veciños que se queren quedar nese pequeno concello e non atopan un metro cuadrado de solo industrial. En Baralla, en Guntín, en tantos sitios. Que pasa cos polígonos industriales de Suplusa? Onde están os máis de 4 millóns de euros de liquidación que lles deixou Suplusa a
a esta Deputación. Quen está facendo ese traballo? Cal é a referencia? Cal é o plan? Cales son os precios? Que se vai a facer? Desgraciadamente, este goberno, que cada día que pasa asemella ser o peor que tuvo a Diputación en democracia, deixa tamén todas as xestións que facía a Suplusa deixa en evidencia a súa incapacidade para continualas. Non había plan B. O seu plan A era estigmatizar Suplusa e chegar a un acordo para gobernar, e o seu plan B é incrementar os gastos, incrementar as privatizacións e deixar os concellos, particularmente os rurais e os máis pequenos, abandonados e os seus veciños sin posibilidade de quedarse neles. Moitas gracias. Señor Castro. Ahora, por o grupo do BNG, ten a palabra don Ferren. Grazas. Ben, aquí volvemos ás contradiciones do Partido Popular. Falaban da gran xestión de Suplusa e de por que propoñíamos a disolución de Suplusa e neste mismo pleno vimos unha das razones. Para que? Nada máis e nada menos que temos que pagar unha factura de casi 400.000 euros, 300 e pico mil euros. Fíjese, por a boa xestión. No, pero lean o expediente, non levanten as mãos, porque asegúrolle que se estuvera gestionado por personal desta Diputación ou calquera outro funcionario, eso non houbera acabado nesos termos. Esa é a boa xestión da que vostedes presumen. E, ademais, están gesticulando e antes ofendíanse todos, pero vostedes parece que só les ofende deste lado. Entón, deixenme intervir porque vostedes tamén contan moitas cousas que terxiversan e non gesticulamos. Ben, esa é a gran xestión de Suplusa. Hai máis exemplos, pero estamos nesa. Por lo tanto, nós o que temos que ver é, primeiro, desenrollar todo eso que hai en Suplusa, ver cal é esa herencia que di vostede que son 4 millones, pero habrá que ver, porque aínda non está claro se vamos ter máis sorpresas como as que tivemos. Vamos ver se vamos ter máis sorpresas como as que tivemos e como as que acabamos de aprobar por a mala xestión de Suplusa. Mala xestión, porque se ten que chegar un xuzgado a decir que hai que pagarlle a alguén 400.000 euros, será porque se fixo mala xestión. Porque as expropiacións que se fan con as garantías dunha administración pública non acaban nesos termos. E iso é a falta de xestión. Despois, decía des debate competencial. Parece ahora que a competencia en industria e en suelo industrial é da Diputación de Lugo. Poñía un exemplo dun empresario. Oiga, ese empresario leva moitos anos buscando suelo industrial e petando na porta da Xunta de Galicia e petando na porta do Estado, que son os que tamén teñen competencias en suelo industrial, moito máis que esta Diputación, que dotou de suelo industrial, pero que non son as súas competencias propias. Por lo tanto, nós o que lle decimos é que vamos a analizar todo o que hai de herencia en Suplusa, analizar cales son as necesidades de suelo industrial desta provincia, analizar as competencias e os recursos desta Diputación e actuaremos en consecuencia. Pero non veñan aquí con un típico plan, é o que lles decía antes. As competencias que lle son impropias á Xunta de Galicia apártanse, non vai a ser que teñan que poñer algo. E as que lle son propias miramos cara abaixo, cara aos concellos, cara a Diputación, pois este xogo non é así. A Diputación non pode dotar de servicios sociais a esta provincia, de suelo industrial a esta provincia e facerlle todo o traballo á Xunta de Galicia. Desenrolaremos o suelo industrial que podamos e que conseguiremos axeitados. Pero esta moción é simplemente propaganda barata do Partido Popular. E para sacar do foco a mala xestión que fixeron vostedes cando gobernaron Suplusa. Porque lles parece raro que diga a sentencia, pero que acabamos de aprobar neste pleno. E iso é o que vostedes poden como exemplar. Pois non seguiremos traballando polas veciñas e veciños desta provincia, pero dunha forma seria, con criterios positivos, e desenrolaremos os plans que este goberno cree que ten que desenrolar. Pero non boten os balóns fora porque as competencias en industria son exclusivas da Xunta de Galicia. Por lo tanto, isto é só un movimento propagandístico dos que lle gusta facerse fotos, pero van por modas. Primeiro son as redes viarias, agora supoño que irán facer unha turné por toda a provincia naqueles sitios que creen que hai que ter un polígono.
Por lo tanto, nós non imos entrar nese xogo de propaganda barata do Partido Popular. É o que hai. Unha mala xestión de Suplusa que fixo que propuxéramos acabar con ela, as competencias de industria son da Xunta de Galicia e as decisións donde invirta este goberno tomarémolas no seno deste goberno e non a orden editado do Partido Popular que evidentemente, pois, por moito que lles pese, non están gobernando. Moitas gracias, don Efrén. Para fixar a posición do Grupo Socialista ten a palabra a doña Pilar García Porto. 6 minutos. Graciñas, señor presidente. Que raro, señor García, falando de Suplusa no pleno desta institución, outra vez. Bueno, tamén hai que dicir que é a súa razón de existir nesta administración. Está claro, non nos leva demostrado outra cousa nestes 2 anos. O certo tanto, pero é que ademais non só vostedes levan aferrados ao pasado, anclados no pasado, anclados nun tempo que non vai a volver, porque lamentablemente para todos vostedes Suplusa desapareceu. E, ademais, vostede fala nun tono positivo, educado, constructivo, propositivo. Vamos, o que se espera dunha oposición leal, non só coa institución, senón cos veciños e veciñas da provincia. E eu podo entender a súa añoranza, porque supoño que moitos se lles iría aló, cando tanto levan lamentado e chorado a perda de Suplusa, dese chiringuito, como lle gusta a vostede chamar ás empresas públicas, que é así como as denomina. Pero, bueno, a verdade é que lle aconsello que saian dese bucle, porque non van por un bo camiño para construir nesta provincia. Vostedes din, na súa moción, que é un feito probado que a provincia precisa solo industrial. Pero non din de quen son as competencias en materia de industria. Mire, no mes de setembro nós trouxemos unha moción a este pleno que vostedes non apoiaron, por suposto, que falaba da necesidade de crear un plan de industrialización de Galicia non só para esta provincia, sino para toda Galicia. Donde estaban, señor García? Donde estaban vostedes? Daquelas non era importante a industrialización. Agora é un elemento fundamental para o desenvolvemento desta provincia. Pero eu digolle máis, o que están dicindo aquí, vostedes trasladan en sede parlamentaria á Xunta de Galicia para que proceda de forma similar con Xestur. Vostedes diríxense algunha vez a Xestur, porque Xestur está dando perdas millonarias para a Xunta de Galicia cada ano. Perdas millonarias. Xestur, vostedes comentan isto no seu do seu partido? Informan ou infórmanos da situación? Eu penso que non, mire. É un feito probado que en materia de solo industrial a provincia de Lugo, igual que en materia de desenvolvemento industrial, ten un problema, que en 12 anos de goberno de Feijóo non se fixe un plan de industrialización para este país. E agora temos un gravísimo problema con todo isto, pero non só Lugo, toda Galicia. E non llo digo eu, dinllo moitos informes. Nós podemos falar de centos de milleiros de metros cuadrados sin ocupar propiedade de Xestur, pero creo que non é o motivo do debate desta moción. Poderíamos falar de cal é o verdadeiro motivo que os move a vostedes para traer aquí esta moción. Repito, lles votaron? Non. Cando nós trouxemos unha iniciativa para promover un plan industrial para Galicia que tamén sería positivo para esta provincia. Mire, señor García, despois de oírlle decir mentiras clarísimas sobre cales son os precios, como se isto non se soupera, ou que se incrementan gastos con cargo a Suplusa, a verdade é que lle teño que decir que é moi arriesgado falar dende a absoluta desinformación. Vostede vin aquí e sentencia, é o seu, vir aquí e sentenciar, pero non ten información, debería procurala antes. As parcelas síguense vendendo e reservando, vostede sabe ben como funcionaba iso. O mesmo precio, eso non se modificou, habería que acordalo de algún xeito. Síguense facilitando os trámites a aqueles inversores que queren emplear na compra ou reserva de parcelas. Temos un compromiso con todos os concellos, un compromiso que vostedes deixaron envenenado con os convenios. Uns convenios que unha lei súa do Partido Popular anulou, non este goberno. Anulounos unha lei do Partido Popular, señor García. Vostede sabe ben que de leis debera saber bastante máis que a min. E mire, o PP fixo unha xestión nefasta en Suplusa. Atrévome a decir pésima, porque vostedes gobernaron
o Consello de Administración de Suplusa durante os últimos 4 anos. Vostedes, coa maioría no Consello de Administración. Vostedes, repito, fixeron unha pésima xestión ao fronte de Suplusa. E cando queira, señor García, non fai falta vir barullar e inventar nada aquí ao pleno. Sentámonos, os temas seu, non nos fai falta nadie máis. Explícolle clarísimamente os dardos e as herencias envenenadas que veñen desa sociedade mercantil. Cando queira, sin ningún problema. Hoxe voulle poñer algún exemplo, nada máis. Mire, a sentencia que houve que asumir de Begonte. A sentencia que houve que asumir de Begonte por un proceso expropiatorio no polígono deste Concello, 358.324 euros. Non sei cantas máis cousas deste estilo nos poden quedar. Podemos falar tamén usted máis eu, tranquilamente, cando queira, de readmisión de traballadores por sentencia debido á vulneración dos dereitos fundamentais deses traballadores, herencia súa tamén. Podemos falar das deficiencias, das alegalidades nos diferentes proxectos construtivos das residencias. Cando vostede queira, señor García, con calma, sin ningún problema. Podemos falar da falla de compromiso e de abandono de funcións en 2 xuntas de compensación como foron as Amasas e Paradai. Da Casa de Suplusa hai enfrente, San Marcos, sin regularizar. Da Casona do Incio, caendo. E así, un longo, etcétera, de cuestións que vostedes decidiron non asumir. Utilizarían Suplusa vostedes para outras cuestións. Pero, dende logo, para ser útil a esta provincia, non, señor García. Eso está claro. Moitas gracias. Gracias, señor Porto. Señor García, segundo turno, 3 minutos. Así, despois de oílos, produce casi sonroxo escoitalos. Suplusa creouse no ano 2003 con goberno do Partido Popular, o sea, hai 18 anos. Deses 18 anos, 14 anos gobernounos o Partido Socialista e o BNG, que son os que levan vostedes aquí. 14 anos. 14 anos, señor García Porto. Parece que o señor Boteiro non era do PSOE. O señor Darío Campos non era do PSOE. O señor Manuel Martínez non era do PSOE. Todos esos eran compañeros seus do Partido Socialista. E todos eles, durante 14 anos, defenderon a gran labor que fixo Suplusa. Vostedes son uns desmemoriados. E aparte faltan a verdade absolutamente. Suplusa gobernou nos últimos 14 anos o Partido Socialista, co apoio do BNG, o sea, vostedes. Solo tuveron problemas ao final cando o señor Manuel Martínez, que foi o portavoz, o voceiro do Partido Socialista todos estes anos, se enfadou con vostedes e tuveron unha pelea para ver quen se quedaba e quen se iba. Pero o señor Manuel Martínez tamén lle votaron vostedes como presidente de Suplusa. Por lo tanto, non teñen nin vergonza falando de herencia e da xestión. Nin un mínimo rigor. O único que estamos de acordo, según vostedes, é que o solo industrial dos pequenos concellos desta provincia non é competencia da Diputación. Os centros de atención á maior e a política social desta provincia non é competencia desta Diputación. As estradas provinciais deben ser competencia desta Diputación, pero están todas destrozadas. Por lo tanto, cales son as súas competencias? Para que están vostedes aí? Tal como dixe a señora presidenta, para desguazar esta Diputación, por fagan e márchense. Dimitan e márchense. Porque é para o único que vale. É unha vergonza que 2 anos despois veñan co que está solicitando os concellos, que a situación na que está a xente veñan a decir que nada é competencia súa. E oiga, o de que Suplusa era un chiringuito non o dixen eu, dixo vostede. O señor Tomé, presidente desta Diputación, dixo o primeiro día que era un día moi contento o día que extinguira a Suplusa porque acababa con un bello chiringuito. Dígame, señor presidente, se non é certo, porque o dixo está recollido en todos os medios. Por lo tanto, están obsesionados de botarlle as culpas ao Partido Popular de todo, válelles todo. Pero a provincia está abandonada. Son uns incompetentes. Extinguiron Suplusa sin plan B. Iban a defender os dereitos dos traballadores e teñenos todos nos xulgados expulsados deste pleno. Iban manter os compromisos cos concellos e teñenos todos abandonados e a xente sin poder implantar unha pequena empresa ou construir unha nave nos seus polígonos. Iban a facer miles de maravillas e non fan nada. Gracias. Por lo tanto, se son incompetentes ao seu problema, pero que non pague a provincia. Gracias, señor García. Moitas gracias. Que hai un turno de peche. Don Efraín, segundo turno.
Grazas, señor presidente. Ben, señor García, nos lonxe a fotografía que fai vostede, nos propoñemos a xestión, unha xestión seria. Terminaba agora falando dos dereitos dos traballadores, a xestión, acaba de decir a señora Porta, a xestión súa do Partido Popular en Suplusa, o que trouxo é unha condena por faltar os dereitos fundamentales dun traballador. Dereitos fundamentales dun traballador. Fíxese ben, que nin siquiera é un tipo de contrato, unha categoría, unha cousa administrativa. Faltar os dereitos fundamentales dun traballador. E despois queren que nos creamos que vostedes son os que veñen a defender os traballadores e a clase obreira deste país. Eso non é serio. Igual que non é serio defender esa xestión tan idílica que vostede facía, porque hasta os tribunales condenan a cuantías tan elevadas como esas. E ante eso, nós o que propoñemos é facer as cousas de unha maneira seria. Primeiro, analizar o que nos quedou, que por moito que vostede diga non é a conta de resultados desos 4 millóns de euros, de entrada xa hai que descontar esos 400.000 euros e outra serie que esa, e a partir de aí ver para o que temos capacidade de actuar e para o que non. Pero que sí que é unha realidade e moi clara que a competencia en solo industrial é da Xunta de Galicia, ou vai me dicir que non, ou para que ten a sociedade, para que ten a sociedade pública para construir. Home, vostede, xa sei que non lle gusta oílo, pero que a Diputación no seu momento con un modelo mellor ou peor se puxera a desenrolar polígonos industriales é o mismo que o que tuvo que fazer esta Diputación para atender as persoas maiores desta provincia. Entre a ineficacia e a inacción da Xunta de Galicia, a Diputación actúa. Pero que non pode ser eso é o café para todo de todos os días. Encima que veñan vostedes, que gobernan a institución, que ten o financiamento e as competencias, a pedirlle a de abaixo que actúe. Que non fagan bueno, pero que encima teñan a desfachatez de apuntar cara abaixo e deixar pasar as súas competencias, pois non lle escola, non lle escola. E ante o que lles decía, ante esa xestión que para vostede foi idílica e para nós é tan mala que hubo que desfacer a sociedade, o que hai é un goberno que traballa por os veciños e veciñas desta provincia. E o demais é propaganda e xogo político do Partido Popular, que debe estar nervioso, pero ainda quedan 2 anos. Traballo máis e mellor na política local. Gracias, señor presidente. Moitas gracias, don Efrén. Segundo turno para a voceira do Partido Socialista, doña Pilar García. Gracias de novo, señor presidente. Mire, señor García, igual as voltas que lle dé, como queira contar, os últimos 4 anos vostedes gobernaron en Suplusa con maioría no Consello de Administración. Sabe o mellor camín, porque participaba neles. Sabe o moito mellor camín. E dígolle máis, se tanto lles preocupa o solo industrial, se tanto lles preocupaba a daquela, a que esperaron vostedes para rexistrar no Censo de Suelo Industrial de Galicia, que é obrigatorio, os polígonos que xa se estaban facendo, que nin eso fixeron. O seu de verdad é que, en fin, xa lle digo que cando queira nos sentamos e vemos, porque o mellor vostede nin é consciente de moitas cousas. Probablemente. Cal é lamentable tamén. O que sí que lle digo é que este goberno, despois da disolución desa sociedade, desgraciadamente, se ten que facer cargo para facer fronte a todas esas eivas, a todos eses erros que se cometeron na xestión de Suplusa. Iso é así. E vostede non pode vir aquí a decir que non temos plan B. Hai plan A e plan B. Que non temos a caixa B. Eso non. Caixa B non hai nesta Diputación. Eso está claro. Pero plan B sí, por eso os traballadores de Suplusa seguiron mantendo os seus postos de traballo, por eso hai traballadores de Suplusa que están prestando un servicio a través dunha empresa pública como Etraxa, ou igual que o facía antes Suplusa, por eso hai o resto de traballadores incorporados ao persoal desta institución porque se asumiron a prestación dos mesmos servicios, por todo eso, señor García. E a xente está sendo atendida. Por eso se continúan vendendo e reservando parcelas, señor García. Non intente vostede xustificarse, contar unha realidade que non existe.
Iso non é así. E calquera veciño desta provincia sabe que pode vir a esta Diputación, que vai a ser correctamente atendido, señor García. E se ten algunha dúbida, se pon en contacto con vostede, tamén lle agradecemos menos algarabía e que nos comunique aquilo que necesite calquera veciño da provincia, sin ningún problema. Agora ben, Suplusa rematou. Lamento que vostede siga xustificando a necesidade da existencia dunha xestión como a que se facía dende Suplusa, porque, dende logo, non é para recordar. Non é moi a caída a xestión que se fixo de Suplusa nos últimos 4 anos nesta provincia de Lugo. E isto non o digo eu, tamén se recolle do que se olle fora destas paredes. E o que non podemos obviar, señor García, é que as competencias en materia de industria son da Xunta de Galicia. Eu xa sei que non lles gusta que lles digamos isto, pero é que eu estou a punto de preguntarlle cales son as competencias da Xunta de Galicia, porque é que vostedes disparan para arriba cando lles convén, disparan para baixo cando lles convén, e, dende logo, deberían de ser máis exixentes ali onde gobernan. Moitas gracias. Gracias, doña Pilar. Xa para pechar o debate, ten o turno de peche dun minuto don José Antonio García. Bueno, esta é a triste realidade que nos armamos con este goberno incapaz de xestionar nada. Unha triste realidade é dicirlle aos concellos que os veciños dos pequenos concellos non teñen a quen acudir agora para seguir coa tramitación do solo industrial, que non poden asentar as súas empresas no seu concello, que non poden vivir no seu concello, que non poden vivir no rural, porque esta deputación non sirve para nada, non teñen competencias en nada, porque non dimiten e se marchan, porque non deixan de cobrar se nada existe e nada é competencia súa. Para que están vostedes? Cal é o plan B de Suplusa? Como poden decir que defenden os dereitos dos traballadores se os teñen no xulgado os traballadores a vostedes? Como poden decir que defenden os dereitos dos concellos se os concellos protestan porque o solo industrial está abandonado? Como poden decir que defenden os dereitos dos maiores cando agora mesmo acaban de intentar desfacerse das residencias e pasarlos á Xunta de Galicia, esa que tanto critican de todo? Non serven para nada, señor García Porto. E este é o peor goberno da historia. Moitas gracias, señor García. Ben, rematado o debate, sometemos a votación a iniciativa do Grupo Popular. Votos non, vamos a poñer a votación aquí. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 12, votos en contra 13, abstencións non hai, por tanto queda rexeitada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 11, que tamén é unha moción do Grupo Provincial do Partido Popular para instar ao Goberno de España a anular as subas de impostos que entraron en vigor en 2021 e a non poñer en marcha os aumentos e novos tributos incluídos no Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia enviados a Bruselas. Esta iniciativa vai a defender o seu voceiro, o señor Castiñeira, así que ten a palabra. Gracias, presidente. Lamentablemente, a situación macroeconómica de España é devastadora. Estamos entre os 4 países de Occidente que máis vai a sufrir a crise do COVID. O PIB español no 2020 caeu un 11%, a maior caída do PIB dos países da OCDE. A débeda deste ano incrementou 122.000 millóns de euros. O emprego no ano 2020 perdéronse 622.000 empregos. A taxa do paro subeu ao 16,13%. É outro dato devastador. O 40% do paro xerado na eurozona ven de España. Agora que vamos a ir para a Eurocopa, vostedes no Europaro son os campeóns de Europa. Novamente, pois, un sello do Partido Socialista. Pero é que no ano 2021, pois 3/4 do mesmo, no primeiro trimestre, destruíronse 137.000 empregos. A día de hoxe, hai 580.000 persoas en ERTEs pendentes, precisamente de que se
amplíe, de que se prorrogue. Hai posturas diferentes entre sindicatos e patronal e o propio Goberno. Esperamos que se solucionen para prorrogar eses ERTES. Pero máis grave de todo, se isto xa é bastante grave, é a precariedade. Aumenta a precariedade nas familias españolas. 1,2 millóns de fogares españoles ten a todos os seus membros en paro. Prácticamente 2 millóns de persoas son usuarias dos bancos de alimentos. Iso é gravísimo. Ante esta situación, que está a facer o Goberno? Pois o Goberno está a facer o contrario do que están a facer outros en Europa. Mentras outros en Europa baixan impostos, o Goberno pretende subilos. Mire, titulares dos medios de comunicación. Grecia, Portugal e Italia se unen a la rebaja fiscal de Alemania y Francia. Moncloa ignora la vía europea y opta por subir los impuestos. E o máis claro son os orzamentos do ano 2021. 8.000 millóns de euros en suba de impuestos que van directamente aos bolsillos de todos os españoles e, por suposto, tamén ao bolsillo de todos os lucenses. Algo que nos preocupa moitísimo, porque, evidentemente, nos vai afectar nesta recuperación. Neste ano, 2021 concretamente, súbense o impuesto de matriculación, o impuesto de bebidas azucaradas, pólizas de seguros, a taxa Google, que afecta a servicios digitais, ou a taxa Tobin, que afecta a transaccións financeiras. Estos son impuestos que lle afecta á clase media, ás clases medias traballadoras. O sea, non son impuestos para ricos, que vostedes decían que só iban a subir os impuestos aos ricos. 8.000 millóns de euros que van ir aos petos da clase media e traballadora dos españoles. Pero, sendo aínda pouco, ou parecéndolles pouco isto, no plan de recuperación e resiliencia que vostedes presentaron a Europa, pretenden eliminar desgravacións para os planes de pensións e eliminar a declaración conxunta da renta, que afecta a 3,7 millóns de persoas. Daí tamén pretenden sacar tallada. Non subiron o diésel no ano 2021, se o pretenden e se o meteron neste plan, porque non lles deixou o PNV, pero se non no ano 2021 estaba proposta a subida do diésel, pero si vai no plan, como dicimos aquí. Pretenden eliminar ou reducir 13 beneficios fiscais, moitos deles, rebaixar IVAs, subir IVAs reducidos. Pretenden subir impostos ou implantar novos impostos como os dos residuos, os dos vertedoiros ou a incineración. Impostos tamén aos plásticos non recuperables. Xa non decimos ou xa non nombramos o 2024 que tiñan previsto as peaxes para as autovías. Un verdadeiro sablazo fiscal. Ademais, vostedes falan de armonización fiscal, pero cando falan de armonización fiscal falan de igualar por arriba, non de igualar por abaixo, porque podíamos armonizar e quitar impostos e certos impostos, pero vostedes con esa palabra tan bonita que é armonizar, pois o que van é directamente ao peto de todos os galegos. En este caso, sí, tamén lles afectará moitísimo, porque moitos deses galegos xa non tenen que pagar a gran maioría impostos de sucesión, de patrimonio e demais, pero coa armonización fiscal que vostedes e o seu socio de goberno Podemos seguramente co beneplácito do BNG que está aí. Ademais, de verdade, señor Castro, lamento moito a sumisión que ten vostede ao Partido Socialista. Vostede, o BNG, non? O BNG. De verdade, eu digo, no Congreso, evidentemente, un non ten peso ningún, pero o que veu demostrar hoxe na... Gracias, señor García. O señor Castiñeira pasou os 6 minutos. Ten un segundo e un terceiro turno. Vale. Bueno, pois agora, polo grupo do Partido Socialista, ten a palabra doña Mayra García. Moitas gracias, señor presidente. En primeiro lugar, hai que ter en conta
que a pandemia do coronavirus provocou a entrada en recesión a nivel mundial e a diferencia no ritmo de recuperación en España con respecto aos outros países pois ven derivada pola nosa maior dependencia dos servicios. Temos un tecido productivo moi dependente de servicios como a hostelería e o turismo, que requiren de maior interacción social, e tamén pola severidade do noso confinamento, un confinamento máis largo e máis duro, sobre todo dende a primeira oleada. E tamén, pois, hai que dicilo, pois porque aínda non cicatrizáramos as feridas da crise financiera anterior. Esta vez é unha crise con un impacto moi desigual, que se cebou con sectores como o turismo, que en principio deberían recobrarse unha vez se estableza a normalidade. E, sen dúbida, pois este é un sector optimista na nosa provincia e trasladan, de feito, pois o elevado número de reservas que están a ter, o que conlevaría pois tamén unha maior oferta de emprego. O que sí quedou claro, e os datos así o amosan, é que sin os servicios públicos e sin a agricultura, a caída do sector privado sería moito maior, pois só aumentou o consumo nas administracións públicas, concretamente un 7%, e por sectores únicamente medrou a agricultura nun 8,7% fronte á caída dos demais sectores productivos. Era necesario que o Goberno se comprometera con Bruselas a levar a cabo unha reforma fiscal, pero a ministra de Hacienda tamén se comprometeu a aplazar esta reforma se a mellora económica se retrasa. Pero chama realmente a atención que pidan agora, pois, dende o Partido Popular, que non suban os impostos cando vostedes tardaron 40 días en subir os mesmos. Mariano Rajoy prometeu na campaña electoral das eleccións do 20 de novembro de 2011 que non subiría os impostos. En concreto, dixo frases como que non se pueden subir los impuestos. Nadie, en época de crisis, sube los impuestos. Pero 30 de decembro dese mesmo ano, 40 días despois de ganar, xa anunciaba a primeira subida do IRPF. Un 0,75% ás bases inferiores a 17.000 euros e ata un 7% para as bases superiores a 300.000. Pero logo viñeron un aumento das retencións ás actividades profesionais en xullo de 2012, pasando do 15% ao 21%. Tamén subiu o IVA en dúas ocasións. Na primeira, o tipo general pasou do 18% ao 21%. O tipo reducido do 8% ao 10%. E algúns produtos de base imponible superreducida e reducida pasaron a general, é dicir, do 4% e o 8% ao 21%. E da segunda, determinados produtos farmacéuticos pasaron do tipo reducido do 10% ao general, que é o 21%. Tamén implantaron o repago sanitario, repago que agora nós, pois, vimos de quitar aos pensionistas. Obrigábanos a pagar o 10% do prezo dos medicamentos, así como o cobro polo transporte sanitario non urxente ou a cofinanciación das ortoprótesis, sillas de rodas, prótesis, audífonos. Eleváronse tamén as tasas universitarias ata un 50%. Incrementaron o IBI, a vostede o saberá, na época que foi alcalde, obrigando a establecer aos concellos un mínimo máis elevado que euros. Creou impostos sobre depósitos bancarios. Outro para cobrar o 20% dos premios das loterías, para os hidrocarburos, o medio ambiente, e 8 no sector eléctrico. Ademais de facer 30 subidas de impostos, na primeira parte da legislatura de 2011, creou 12 novas figuras tributarias. Iso sí, daquela Rajoy decía que a maior parte destas subidas eran temporais. Xa sei que a vostedes lles gusta moito utilizar a política do medo e invocar de cando en vez pois os temores da apocalipse, a inminente fin do mundo que se vai a producir cando os progresistas gobernamos en España. É certo que a pandemia do COVID provocou que a economía caera o 11%, o maior desplome desde o inicio da Guerra Civil. Non fai falla retrotraerse a tempos pretéritos da Guerra de Cuba, pero a vostedes desa parte da historia de España tampouco lles gusta falar. De verdade, eu que creo que deberían deixar de actuar con hipocresía, deixar de ser oportunistas e de implantar pois a política do medo que tan ben se lles dá. Dende logo, os socialistas apostamos por contar con ingresos públicos suficientes para manter un Estado público de benestar forte e accesible para todos. Moitas gracias, señor presidente. Moitas gracias, doña Mayra.
Ten agora a palabra o Efrén Castro por o BNG. Grazas, señor presidente. Ben, o debate sobre os tributos e sobre a presión fiscal pois daría para moito. O que si é certo, señor Castiñeira, vostede que están obsesionados con a nosa ir da man con o PSOE en algúns asuntos, no que ten que ver con os asuntos macroeconómicos e completamente en que tipos de impostos se aplican e se suben, o Partido Popular coincide 1000 veces máis con o Partido Socialista que o BNG con calquera dos dous. E explícome. Vostedes defenden un modelo como o que propuxo ahora de subir impostos directos ou subir impostos que cargan as clases traballadoras e, en cambio, miranse no espello de Europa, agora que fai uns pequenos axustes, pero non miran que Francia ou Alemania a carga fiscal, as grandes fortunas e as empresas é moi elevada a do Estado español. Pero sabe como funciona eso? Porque as grandes fortunas e as grandes empresas tributan o que teñen que tributar. En vez de blanquear, falaba antes do señor Amancio Ortega, que va de impostos todos os que quere, pois esas empresas que están afincadas en Alemania deixan os seus impostos aí. De aí que eses estados podan manter un estado social. E fíjese ben que lle poño un exemplo dunha política neoliberal, de Angela Merkel, que vista moito tamén da asociación do BNG. Por lo tanto, para centrar os debates, eu creo que hai que leválos á esencia e á claridade. No BNG non defendemos a baixada de impostos como vostedes suelen facer, así, en branco e reducir todo o mínimo. É un estado neoliberal que nós non defendemos. Nós defendemos presión fiscal para aqueles que máis teñen, para aqueles que utilizan os traballadores para facer grandes fortunas e aqueles que utilizan recursos naturais de todos para facer grandes fortunas. Esos son os que teñen que tributar e aí queda moito camiño por andar e moito que facer para desentramar todas esas ingeniería fiscal que hai montada para que as grandes fortunas non tributen. Eso é o que dá a cuestión. Aí é onde hai que centrar o debate sobre os impostos. E nós estamos a favor de subir esos, porque creemos nun Estado público e que dé servicios públicos e de calidad. Para eso, os que máis teñen e os que utilizan o traballo das clases baixas teñen que tributar. E aí estaríamos de acordo. Podemos estar de acordo en algunha parte da súa moción. Hai algunhas propostas que fixe o goberno actual que cargan a clases traballadoras. E aí estamos da man e xa as denunciamos e seguiremos denunciando. Pero nese ambiente e nesa proposta da moción e na súa exposición non podemos estar de acordo. En crisis non hai que baixar impostos. En crisis hai que subirlos aqueles que máis teñen. Porque en crisis é cando o Estado ten que invertir. E iso é un manual de economía moi sencillo. Cando hai crisis, o Estado ten que facer de motor económico. E nós creemos nese Estado social. E para iso hai que ter un modelo impositivo que paguen máis os que máis teñen. E é o debate que queren evitar. Pero non só vostedes, tamén o Partido Socialista arriba ese debate. E nós témolo claro. Non estamos a favor de baixar impostos como piden vostedes sempre. Estamos a favor de subir impostos a aqueles que máis teñen, que sean xustos e progresivos. Evidentemente, para eso hai que reducir os impostos directos e aqueles que gravan a clase trabajadora. E así é como se pode construir estados como os que vostedes admiran, que é Francia ou Alemania, que incluso os partidos de dereitas utilizan ese modelo. E eu clido a cuestión. Se non vamos a estar sempre con cando o goberno un sube e outro non. Trátase dun modelo. E nós temos un modelo completamente diferente ao seu, que é un modelo neoliberal. O noso modelo de Estado público e de esquerdas. Por lo tanto, non podemos estar a favor do espírito da súa moción. Coincidimos con algunha cousa, pero non con eso, porque creemos que hai que abrir o debate seriamente de cal é o modelo de Estado que queremos e cales son as cargas tributarias. Gracias, señor presidente. Moitas gracias, Efrén. Segundo turno, por señor Castiñeira. Gracias, presidente. Decíalle que non entendía o seu nivel de sumisión, pero é que mo acaba de demostrar novamente. O sea, estamos a debatir precisamente unha moción na que estamos recriminando ao Partido Socialista que non suba eses impostos que lle afectan á clase media e traballadora e vostede non lle dice absolutamente nada. Vostede é un sumiso do Partido Socialista. Pero de verdade, yo digo,
Mire, non é capaz nin de aceptar as emendas que o seu grupo aproba o Partido Popular no Parlamento, ven aquí, e porque lle dice o señor Tomé que o ten que votar, vostede, pois colle e vota o mismo. É que, o sea, de verdad, sinto por vostede. Señores do Partido Socialista, mira, ojalá vostedes faigan unha cuarta parte do que fixo o señor Rajoy na recuperación de España, na recuperación en 4 anos. Ojalá isto sirva precisamente para recuperar España como recuperou o señor Rajoy en pouco máis de 6 anos. Si é certo que nosotros non lle deixamos mentiras ningunhas, non mentimos co déficit 30.000 millóns de euros que dixeron que era un déficit, e despois foi o 30% máis, e despois, pois claro, efectivamente, hai que asumilo. Que non asume o Goberno? O gallá vostedes, cando deixen o Goberno, nos deixen con 500.000 postos de traballo creados e non con 500.000 postos de traballos perdidos, como tenen agora e como deixou o señor Zapatero. Claro que sí que estamos vivindo a crisis do señor Zapatero, se que ainda non nos recuperamos. Pero é que o peor é que vostedes non se dan nin conta. Pero é que volva a pasar exactamente o mesmo. De verdad lo decimos. O que propón o Partido Popular é moi claro. Señor Castro, mire o que lle pedimos. Proposta de acordo. Plena Deputación de Lugo insta ao Goberno de España a anular o incremento do imposto incluído para o presuposto xeral do Estado para o 2021. Espero que esteña de acordo. Non poñer en marcha subidas de impostos, os novos tributos e os peaxes nas autovías e autopistas españolas incluídas. Supoño que agora estará de acordo, aínda que a nosotros nos votou en contra da emenda. E descartar a eliminación dos beneficios fiscais que figuran no documento enviado á Unión Europea, que tamén é para as clases medias e traballadoras. E segundo, dar traslado este acordo ao presidente do Goberno, a ministra de Hacienda, as presidentas do Congreso e do Senado, así como dos portavoces dos grupos políticos destas cámaras, e a Xunta de Goberno da FEN, o que traslada a Corporación Provincial. Moitas gracias. Señor Castiñeira, agora ten a palabra doña Mayra, 3 minutos. Moitas gracias, señor presidente. Eu xa sei que a vostedes lles costa moito admitir a realidade, pero a historia é a que é, non? Aquí xa estamos acostumbrados a que veñan pedindo, cando están na oposición, o contrario do que fan cando gobernan. O señor Rajoy estuvo 2 legislaturas, co cal, evidentemente, tampouco se pode pedir o mismo en diferente espacio de tempo. E tamén é verdade que a forma de facer política do Partido Popular na historia de España e de recuperar a economía do país pois é o seu modelo neoliberal que defenden e que o levaron a cabo pois privatizando todo canto este país tiña público. Eu, como xa lle indiquei, con apenas días no goberno, pois Mariano Rajoy subiu o IRPF en todos os tramos, subiu o imposto de sociedades, o IVA, eliminou a deducción por compra de vivienda habitual, iso tamén afecta a todo o mundo, crearon o imposto sobre as rentas de capital, implementaron o repago sanitario a todos os pensionistas, aumentaron as tasas universitarias para que así tuveran máis dificultades de acceso àqueles que non teñen poder económico para estudiar. En definitiva, 30 subidas de impostos e 12 novas figuras tributarias. Iso sí, ao mesmo tempo, o señor Rajoy tamén aprobaba unha amnistía fiscal cunha mínima taxa para legalizar o diñeiro negro. Unha amnistía que logo, como recordarán, pois foi anulada polo Tribunal Constitucional. Esa é a realidade. E agora, pois nun momento sen precedentes, é no que se necesita reforzar máis se cabe o estado de benestar e os servizos públicos, dado que esta crise así o puxo de manifesto a importancia que teñen pois en todos os servicios de contar con plantillas correctamente dimensionadas que poidan afrontar calquera tipo de circunstancias extraordinarias como está sendo este momento que estamos a vivir, pois a proposta neoliberal por reducir os servicios públicos coa excusa da austeridade no gasto só se xustifica polo negocio lucrativo que hai detrás da privatización de todos os servicios. Mire, a taxa Tobin afecta as transaccións de capitais de grandes
fortunas e de fondos financeiros, non aos traballadores nin ás clases medias. En España pagan os impostos os asalariados, é certo, e xa vai sendo hora precisamente de que paguen máis os que aqueles que máis teñen precisamente para garantizar os dereitos educativos, sanitarios e sociais e os servicios básicos aos cidadáns máis necesitados e á maioría social de este país. Esa é a posición do Partido Socialista. E xa para rematar, unha cuestión que quedaba pendente do anterior debate, dicirlle ao señor García que, efectivamente, se se cumpren os propios pactos que ten o Partido Popular, o que si vai deixar de cobrar seguramente vai a ser o señor García. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, doña Mayra. Temos un segundo turno agora a don Efraín Castro. Grazas, señor presidente. Ben, como decía, señor Castiñeira, eu creo que tran o argumentario escrito e non me escoita. Dixen claramente que a mí o que me preocupa é que o Partido Socialista e o Partido Popular en macroeconomía e imposición fiscal só discuten por os matices, pero teñen un modelo similar ou moi parecido. E por eso nós estamos en contra. Si nesta moción propuxera que non se suban esos impostos e cargar as grandes fortunas, pois o mellor empezábamos a estar un pouco achegados. Pero é que senón vostede cree que nós nos unamos ao modelo fiscal do Partido Popular. E xa lle dixen que estamos moi lexos. Estamos moi lexos dun modelo neoliberal. Vostedes na propia moción din que hai que reducir a carga fiscal. E nós non estamos de acordo, pero non o digo aquí neste seno. Dice o BNG en todos os lados. Hai que subir a carga fiscal ás grandes fortunas e as empresas que utilizan os recursos naturais de todos e de todas para producir. Esa carga fiscal hai que subirla, e é como se construyen os estados sociais e avanzados. Pero vostedes teñen un modelo moi diferente ao noso. Como quere que o BNG se una ao modelo fiscal do Partido Popular, se estamos nas antípodas políticas do modelo que queremos? Vostedes son neoliberales e non somos de esquerdas. Por lo tanto, eu non sei por que se extraña tanto. E non diga sumisión porque lles digo que o Partido Socialista aplica cando goberna un modelo moi parecido ao seu. Nos grandes temas económicos son moi parecidos. A Unión Europea está contenta nesa alternancia porque tamén é ese modelo europeo. E nós non nos aliñamos nin con un nin con o outro, porque o que queremos é un Estado social. E para eso, as clases máis altas teñen que pagar máis para que haxa servicios públicos e accesibles para todo o mundo. E iso é o que lle decía que é o cris do debate. E non a moción que fala, incluso critican tasas como a Tobin, que yo acaba de decir a compañero. Home, pois evidentemente o Bloque Nacionalista Galego non pode estar con o modelo fiscal do Partido Popular. Tampouco está a favor destas medidas que propuxo o PSOE, pero é que esta moción para nós adoece desa proposta. Cal é o seu modelo? Como non o contestan, nós imos a votar en contra, pero sería ben raro que vostedes estuveran de acordo con nós. Bueno, eu creo que é un respetuoso, vostedes acaban de escenificar aí un rato con moito menos algarabía deste lado, ofendéronse todos. O que sería ben raro que o BNG votara con vostedes unha medida fiscal, porque aí alguén se estaría confundindo, porque vostedes son neoliberales, coquetean con a ultradereita e non somos esquerdas. E iso témolo claramente. Por lo tanto, eu non sei por que se alporizan. Gracias. Poi, creo que temos que respetarnos, Creo. Señor Poi, que non ten vostede uso da palabra, estou chamando a atención. Non sei se está entendendo a diferencia. Señor Poi, non sei se está entendendo a diferencia. Se o que quere provocarme, non se preocupe que non vai facer. Eso sí, non vai interrompir o pleno, porque con aplicar o reglamento teño acabado. Non se preocupe usted. Estou pedindo respeto. Estou pedindo respeto solamente. Moi ben. Para rematar o debate deste punto, ten un minuto o señor Castiñeira. Gracias, presidente. Mire, nosotros somos do sistema no que fomos capaces de chegar a este momento, este tipo de nivel de vida que é o sistema europeo, que é o sistema que vostede lle chama neoliberal.
Nós o que queremos é que os cartos teñan nos bolsillos dos cidadáns, tan sencillo como a eso. Canto máis cartos teñan os cidadáns no peto, máis gastan e máis economía hai. Vostede, pois, igual aboga un modelo que despois non fai. Xa non digo personalmente, senón despois, cando gobernan, fan absolutamente o contrario. Nós queremos un modelo galego, sin impostos no rural, para facilitar a vida no rural á xente. Con este modelo do Partido Socialista, pois vamoslle a complicar moito a vida a todos os lucenses, pero especialmente a clase media traballadora e tamén ao rural lucense. Espero que, polo menos, nesto estamos de acordo. Moitas gracias, señor Castiñeira. Sometemos esta iniciativa a votación e, antes de votar, quero informarlles de que hai unha ausencia dun diputado, don José María Arias, que estaba citado a estas horas para ser vacunado e tuvo que ausentarse para ir a poñer esa vacuna. Que se sepa que a ausencia do señor Arias é porque está justamente ahora nun acto médico ao que foi convocado. Dito eso, digo porque vai haber un voto menos, para que se sepa por que é o motivo, non? Sometemos a votación a iniciativa do Grupo Popular. Votamos. Votos emitidos 24, votos a favor 12, votos en contra 12, non hai abstencións. Prodúcese un empate e temos que repetir a votación. Volvemos a votar. Votamos. Votos emitidos 24, a favor 12, en contra 12, non hai abstencións. Por voto de calidad de presidencia, rexeitase esta iniciativa do Grupo Popular. Pasamos aos seguintes puntos, que son do 12 ao 16, dacións de conta do control do Plan Anual de Control Financiero do Sector Público Provincial de Lugo, do exercicio 2021. Punto número 17 é unha dación de conta das resolucións de presidencia adoptadas durante o mes de abril de 2021. Punto número 18, comunicacións de presidencia que non hai. E, antes de rogos e preguntas, dicir que é presentada, se non tiñamos ás 10:44 e 37 segundos desta mañá, unha moción de urxencia do Grupo Popular e defensa, según dicen, do Servicio Público Postal de Correos da provincia de Lugo. Entón, temos o primeiro votar a urxencia e logo, se se admitira, debatíamola. Para defender a urxencia, que cada grupo teña a mesma oportunidade, lle digo servicios informáticos, porque non teño aquí a posibilidade de marcar eu, ponme 2 minutos de tempo a cada voceiro para a defensa da iniciativa e tamén para a opinión sobre esa defensa da iniciativa. Así que, pero non estamos debatindo a iniciativa, estamos debatindo a urxencia. Así que, señor García, ten a palabra. 2 minutos, por favor. E, bueno, a urxencia desta iniciativa non ven marcada somente polo Partido Popular, senón ben marcada polos propios traballadores de Correos e de forma representativa polos sindicatos que os defenden os seus intereses. Consideran que, lóxicamente, a situación de desmantelamento que está a sufrir Correos en todo o Estado español a raíz de decisións que se están tomando todos os días por parte do director xeral conlevan unha situación totalmente insostible para... Non sei se hai algún problema. Leva unha situación insostible que fai desta empresa pública 100% capital público, a primeira, de feito, a primeira empresa pública deste país, con único propietario que é o Goberno do Estado español e que funciona a través da propia SEPI, e consideran que a situación é absolutamente urxente. Por lo tanto, creemos que tampouco requiere un análise
fora de lugar, o que é un mensaxe claro de apoio desta Deputación a un servicio como nesta provincia que ten unha importancia social indubitada no ámbito rural, en pequenos concellos, e que, lóxicamente, este servicio debería manterse e os dereitos dos traballadores desta empresa pública garantirse. Siga, porque eu non vexo tempo aquí, teño que mirar na televisión que non estou vendo aquí. Estou vendo aí. Bueno, esa é a xustificación. Por outra parte, tamén se nos traslada por parte dos propios sindicatos que esta moción que iba a traerse a este pleno como unha proposta do propio goberno ou, alo menos, por unha moción dos grupos que gobernan ante a inexistencia na orde do día desta sesión desa promesa que lle fixeron os sindicatos. Por eso nos vimos na obriga e o facemos con moito gusto de presentar esta moción por urxencia. Moitas gracias, señor García. Don Efrén, 2 minutos. Gracias, señor presidente. Ben, termina a súa intervención mentindo. Por parte do meu grupo houve unha reunión cos sindicatos, pero ningún compromiso como que acaba de vostede decir. Entón, eu pediríalle que non minta, calo menos con compromisos que adquire ou non adquire o Bloque Nacionalista Galego. Despois, vostede mesmo me acaba de justificar o que vai ser o noso voto. Xa hai ben días que os sindicatos tuveron esa rolda de contactos cos partidos políticos. Poderían haber registrado a moción en tempo e forma, decidiron registrala, que eu, se digo a verdade, non tuve tempo nin de lela, porque me entregaron cando me dirixía a este salón de plenos. Por lo tanto, sumando esas dúas cosas, que non a puden ler e que vostedes a podían haber registrado con tempo e forma e que entrara na orden do día deste pleno, nos imos votar en contra desta urxencia. Moitas gracias, señor Castro. Doña Pilar García Porto, 2 minutos. Ben, moi brevemente tamén, porque evidentemente, tal e como acaba de decir o compañeiro e voceiro do BNG, Efrén, máis alá do oportunismo e o intento do Partido Popular por apuntarse un tanto presentando esta moción 15 minutos antes da celebración do pleno, algo que poderían ter feito en tempo e formas suficientes, pois non vemos unha motivación urxente para traer esta moción coa urxencia que le reivindican a este pleno. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Porto. Bueno, pues sometemos a votación a urxencia da iniciativa do Partido Popular. Me dicen que temos que facer a man alzada porque non estaba registrado este punto na hora do día no sistema e, por lo tanto, temos que votarlo a man alzada. Así que votos a favor da iniciativa, da urxencia, de incluir por urxencia a iniciativa do Grupo Popular. Votos a favor? 12 votos a favor. Votos en contra? 12 votos en contra. Por lo que me dice a señora secretaria, ten que producirse maioría absoluta para poder ser admitida por urxencia. Non se produce esa maioría absoluta, por lo tanto, non se admite a debate. Pasamos a rogos e preguntas. E hai rogo e pregunta presentado polo Grupo Popular. Así que, señor Castiñeira, formule vostede. Gracias. A Ribeira Sacra é, como destacou recentemente o Conselleiro de Cultura, un dos rostros máis recoñecibles e admirables de Galicia, que destaca pola súa capacidade para conservar os seus valores excepcionais ao longo de máis de 1500 anos de historia. Trátase dun espacio único que a ninguén lle sorprende que aspire a converterse en Patrimonio da Humanidade pola UNESCO. Un recoñecemento que pretende tan só pronunciar o pronunciamento do Comité Internacional de Coordinación do Programa MAB, ordenado órgano reitor da UNESCO e responsable da decisión das candidaturas. Sobre este grupo considera que dende todas as administracións debemos traballar para outorgarlle a esta paisaxe cultural a máxima protección natural e paisaxística co obxectivo de blindar os valores que a fan única. Hai un elemento fundamental para a promoción turística de calquera ámbito territorial e moi sinaladamente da Ribeira Sacra, que é a calidade da rede viaria pola que teñen que circular os visitantes. No caso da Estrada da Deputación, o seu estado de conservación é, na maior parte dos casos, lamentable, e nas estradas
concretamente LUP 1801 e 1805 alcanzan niveis incompatibles non só coa promoción turística, senón tamén co dereito dos lucenses a circular por vías que reúnan as condicións exixibles a estas alturas do século XXI. A vista do exposto, o Grupo Provincial do Partido Popular solicita ao Goberno da Diputación e concretamente ao seu presidente que proceda a adoptar as medidas necesarias para arranxar con urxencia tanto o pavimento como a sinalización horizontal e vertical das seguintes estradas provinciais ao seu polo Concello de Chantada. A LUP 1801, Chantada Nogueira Os Peares, e LUP 1805, Seixo Mato Esmoiriz. Gracias, señor Castiñeira. Formule a pregunta. A pregunta é a seguinte. Visto que a Xunta de Goberno na sesión ordinaria celebrada o pasado 23 de abril do 2021 aprobou declarar a xubilación forzosa por cumprimento de idade legalmente establecida do funcionario don Miguel Ángel Fernández López, veterinario do cadro de persoal funcionario que ocupaba o posto de director da Granxa Provincial con efectividade do día 7 de maio do 2021, derradeiro día que prestou servicios á institución provincial, este grupo formula a seguinte pregunta ao presidente. Quen ocupa de maneira definitiva ou provisional o citado posto ou quen desempeña actualmente as funcións propias do mesmo? Moitas gracias, señor Castiñeira. Para dar resposta a esa pregunta, a doña Pilar García Porto. Moi ben, moitas gracias. Creo que convén facer unha aclaración en canto enunciado esta pregunta dada a incidencia que fixo o voceiro do PP na palabra forzosa. Mire, este funcionario prestou os seus servicios na institución provincial, cumpliu a idade, pediu prórroga para ser beneficiario da súa xubilación. Saben vostedes seguramente que cando se acada a idade non se pode cobrar o 100%, se concede a prórroga. E isto faise con igual carácter para todos os traballadores. Cando a sacada a idade e o 100% da xubilación, pois evidentemente se pasa a fase seguinte e se produce a xubilación. En canto que vostedes preguntan, eu que lle recomendo nestes casos é que pidan expedientes e que traballen. Pero, bueno, a persoa que está ocupando cun ATF o posto de dirección na Granxa, que quedou como primeira na listaxe correspondente ao proceso selectivo para veterinario desta institución en base a criterios de igualdade, mérito e transparencia. Moitas gracias. Moitas gracias. Quer repreguntar? Señor Castiñeira, ten a palabra. Sí, como denunciou o Partido Popular, esa persona, pues, efectivamente, é unha exdiputada socialista. Concretamente, eran dous cargos socialistas que ocuparon a primeira lista desa bolsa. Nosotros o anticipábamos, xa sabíamos que moi probablemente pois iba a pasar todo isto. A nosa pregunta é a seguinte. Vai sacar canto antes o concurso desa praza para evitar pois, malos entendidos? Señora Porto, ten a palabra. Perdón, sí. Señora, remítome á intervención antes da súa repregunta. Dígolle que se quere sementar algún tipo de dúbida, consulte o expediente completo e acuda a donde considere oportuno e pídolle respeto para cada un e cada unha das traballadoras e traballadores desta institución. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. E non habendo máis asuntos na orden do día, desexarlles a todos unha boa xornada e boas tardes.